Ben, imos empezar. Boa tarde a todos e a todas. Imos dar comezo a esta sesión ordinaria do Pleno de Vilalba correspondente ao mes de maio de 2026. O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede das actas das sesións anteriores, a ordinaria de 26 de marzo e extraordinarias do 9 de abril e do 5 de maio de 2026. Non sei se algún dos voceiros quer facer algunha consideración respecto das actas. Ben, pois procedemos á votación deste punto primeiro. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Imos pasar ao punto segundo, que é a aprobación se procede do ditame relativo ao proxecto de obra de reforzo de firme, mellora do drenaxe e sinalización en Gomariz, Ocoto, Os Navallos, Mouriz, etcétera, porque me corta a orde do día o resto de viais. Para este punto ten a palabra o concelleiro de Infraestructuras Rurais. Ben, moi boa tarde a todas e a todos. O equipo de goberno defende hoxe, como xa adoita ser habitual no Pleno Municipal do Concello de Vilalba, un novo proxecto encamiñado á mellora da rede de estradas de titularidade municipal. Falamos dun proxecto que engloba 3 actuacións e a primeira ten a parroquia de Mourense como beneficiaria e trátase da renovación total, da renovación completa do vial que lle dá acceso aos barrios do Coto e a Carballeira. O custe total desta agardada, moi agardada, rexeneración será de 26.800 euros e o noso obxectivo aquí é facer, por así decirlo, xustiza en materia de investimentos cos seus veciños e as súas veciñas. En segundo lugar, atópase a parroquia de Goiriz, é o proxecto de renovación dunha das pistas en peor estado, me atrevería a decir, sen risco de equivocarme, de todo o termo municipal. Estamos a falar do vial que lle dá acceso ao barrio de Gomariz ata o seu límite con Fabás, cuxos aproximadamente 2 kilómetros de longitude pretendemos deixar tamén completamente novos por valor, neste caso, de 38.000 euros. E, por último, solicitamos o apoio dos grupos con representación municipal para aprobar tamén a que, creo, é a obra máis agardada polos veciños das parroquias de Corbelle e Samarugo, isto é, a renovación completa da pista que comunica os barrios do Foxo, Os Navallos, Mouriz, o Xuncal e Toxeiro ata rematar na igrexa parroquial de Corbelle. Outros tamén 2 kilómetros de estrada que queremos deixar en perfecto estado, neste caso por valor de 36.500 euros. En definitiva e en resumo, outros 103.300 euros de inversión directa no rural, que de contarmos hoxe aquí coa maioría suficientes para confirmalo, se sumarían aos 73.000 aprobados no último pleno ordinario e aos alrededor de 50.000 que pretendemos poñer en riba da mesa no seguinte. Por tanto, agardando a valoración dos grupos, grazas pola súa atención e saiban vostedes o que entendo que xa asumen que estas actuacións van en beneficio e redundan a favor dos veciños e veciñas do noso rural. Imos abrir un turno de intervención dos distintos grupos. En primeiro lugar, Partido Popular. Sí, moi boas tardes a todos e a todas. Neste punto, o noso voto vai ser favorable, como cabe dúda, porque estamos a falar dunhas obras que se van a actuar nunhas pistas que están en moi mal estado, non? En moi mal estado, e aparte que nos veñen solicitando os veciños intervencións para poder solucionar e intentarlas poñer ao día para que non se sigan agravando a situación deses firmes. Solo puntualizar que, bueno, efectivamente había un dos tramos dos que se trae hoxe aquí e dos que casi en peor estado estaba de todo o Concello, non? Xunto con esas pistas de San Simón que se arranxaron esta semana. Pero o único que nos chocou un pouco, e así nos lo trasladan tamén os veciños, é que se actuar en Mourense, cerca, moi preto do vial do Coto, non? Recentemente, hai escasamente un ano, e que xa, bueno, que non entendía moi ben porque se actuou daquela e agora volver a actuar
tan preto non contemplalo nun único proxecto para reducir costes e intentar optimizar para que quedasen en mellor estado as pistas. Máis nada, gracias. Partido Socialista. Bueno, totalmente de acordo co tema das pistas que propón o compañeiro Modesto Renda. Respecto do que acabas de dicir de Mourense, a actuación que se fixo foi nunha pista ali no Coto, donde había unha casa arriba totalmente incomunicada en terra. É dicir, a mellor non estades ben informados, é que había unha persona que casi non podía entrar na casa, non é a que vosotros pensades, é para arriba. Claro, cando non se miran as pistas, ese é o gran problema. De paso que se regenerou esta pista enteira, sobre todo aquela con pedra, se fixo absolutamente con todo, esta persona pedira no seu momento pola situación en que estaba. Estaba todo en lama. Entonces, esa pista fíxose hasta arriba de todo. Non a parte que vos parece que se fixo para beneficiar a unha persoa. Cando se fala, hai que falar con criterio. E, sobre todo, cando se dicen estas cosas. O que se fixo foi a parte máis ben de arriba. Outro regenerouse porque estaba mal, pero se salvouse a situación dunha persona que estaba casi incomunicada. Eso é a realidade. E se non vades salir, desde a casa que vos parece, mirades para arriba, en vez desas fotos de antes e de agora. Bénega. Nada, como dixese o noso voto vai ser favorable e aproveito a ocasión para felicitar a Vilalba Aberta por conseguir o centro de transformación da Escola da Pedagoxa do Meu. Moi ben, pois entendo que están xa postas en riba da mesa e aclaradas as distintas cuestións ao respecto deste proxecto. Imos proceder a votar este punto segundo. Votos a favor? Ben, queda aprobado por unanimidade. No punto terceiro da orde do día temos a aprobación, se procede, do ditame relativo á aprobación do regulamento do servicio Concilia na tarde. Para dar conta deste regulamento ten a palabra a concelleira de Educación. Hola, boas tardes a todos e a todas. O programa que traemos aquí é un pouco seguindo a liña de madrugadores nos colexios. Notamos que as familias teñen moito problema para conciliar polas tardes, entón traemos aquí o reglamento que empezará no vindeiro curso. Empezaremos nos colexios do casco urbano, no Mato, no Insua, na escola infantil, pero a nosa idea é que posteriormente se leve a todos os colexios. A idea é facer nos propios centros educativos, no sitio que nos cedan eles, en horario de 3:30 a 5:30. Haberá, como igual que madrugadores, uns usuarios fixos que poderán ir todos os días ou días concretos durante a semana e usuarios ocasionales, pois en algún momento os pais necesitan deixar os nenos, que avisando previamente poderán deixalos ali nos colexios. E, bueno, eso é un pouco seguindo a liña de madrugadores para axudar os pais e a nais aos que poidan conciliar correctamente. Moi ben, imos abrir un turno de intervención por se algún dos grupos quere facer algunha consideración ao respecto. En primeiro lugar, o Partido Popular. Sí, moi boas. Nada, por rematar un pouco a intervención do punto anterior, nada, só solicitábamos de que foi unha mágoa que cando se actuou no tramo ese que comentaba o compañeiro Luís, que actuara, que puido saber feito tamén este tramiño do Coto, vamos, só era puntualizar eso, non estábamos dicindo outra cousa. Nada, respecto a este punto, revisando un pouco a documentación que nos trasladan para este servicio de Concilia na tarde, un pouco por matizar, nada, adianto que o noso voto neste punto vai ser a abstención porque entendemos que podía ser un pouquiño mellorado, xa que os motivos un pouco desa abstención é que non se tuvo en conta os CEIPs de Monseiván e Moreda e o CEIP de Rachá, non? Que se puido haber contemplado para poder precisamente ofertar este servicio a todo o Concello, non? Para un pouco que esteñan igualdade de condicións tanto os nenos do casco urbano como os nenos do rural, non? Un pouco a parte seguindo o que dio propia memoria do punto, non do regulamento, que era para intentar conciliar e intentar axudar a esa despoblación do Concello. E respecto a ese, bueno, que non se tivo en conta eses dous colexios, e a parte de que, bueno, sí que votamos o mellor en falta que seña un pouquiño máis ambicioso en comparación, por exemplo, cos servicios que se están a ofertar no Concello de Guitiriz ou no Concello de Outeiro de Rei, están a ofertar máis tempo e incluso mellores condicións económicas, non? Pero, bueno, basicamente son eses dous puntos polos que
o noso voto vai ser a abstención para non impedir, lóxicamente, que saia adiante, pero, bueno, que podría ser un pouco mellorado, non, o servizo, máis nada. Ben, Vilalba Berta. Ben, o posicionamento do noso grupo, como non podía ser de outro xeito, vai ser favorable a esta proposta que entendemos necesaria e que entendemos ambiciosa nos termos nos que se plantexa. E se me permite o voceiro do Grupo Municipal do Partido Popular, quería lle facer unha pregunta que entendo que vostede saberá responder. Sabe vostede que os servizos implican un custo e sabe vostede que na nota explicativa na que se anunciaba a pretensión do Concello se deixaba aberta a posibilidade a que con posterioridade estes dous centros poderan ser beneficiarios. Eu creo que moitas veces aquí, e entendo que a abstención non vai impedir que isto saia adiante, moitas veces aquí facemos valoracións de máximos que impiden ver nun contexto orzamentario como o contexto do Concello de Vilalba a ambición de medidas que eu creo que deberían unirnos a todas e a todos. Por tanto, o noso voto favorable e facendo esa reflexión que agardo que teña impacto no Partido Popular. Bénega. Noso voto vai ser a abstención tamén, un pouco porque nos parece que se deberían aplicar tanto en centros do medio rural como en centros do casco urbano. Bueno, pois moi ben, eu vou comezar por explicarlle tanto ao Partido Popular como ao Bloque Nacionalista Galego que nos colexios da zona rural hai un elemento potente que impide que se poda levar este servicio e é que os nenos son transportados casi na súa totalidade e, por tanto, nós, como Concello, non temos capacidade para modificar as rutas de transporte escolar e ese é o principal impedimento. Antes de poñer en marcha este servicio, fixemos unha enquisa en todos os centros educativos e está pois diseñado en base ás necesidades que nos trasladaron os pais e nais dos distintos centros educativos. Por tanto, neste momento, dada pois a proximidade do comezo do seguinte curso escolar e dado que isto pois leva uns meses traballándose no colexio de Román e de Moreda, pois os nenos terían que elexir entre ir no transporte e creo que tampouco facilitaría moito máis a conciliación das familias, dado que pois as propias familias nos trasladaron que non era pois un servicio tan necesario nese colexio, igual que fixemos pois co servicio de madrugadores no seu momento, no momento en que as familias pois nos trasladen a efectiva necesidade, pois poderémolo ampliar. Lamento a abstención tanto do BNG como do Partido Popular, porque creo que é unha boa nova poñer en marcha servizos, quedarse pois no estreito marxe que separa pois o non da abstención simplemente por buscar unha excusa ou por non dar o seu apoio ao goberno, pois bueno, creo que é importante que durante moitos anos non tivemos este servicio, que se poña en marcha e que se facilite a conciliación das familias. Por outro lado, pois preguntaba o voceiro do Partido Popular por a ambición en canto a horario. Bueno, eu creo, e isto tamén ten unha razón de ser, que unha cousa é facilitar a conciliación e outra cousa é que os nenos pasen 12 horas nun centro educativo. Se os nenos pois entran ás 9 da mañá, non ten ningún sentido que abandonen o centro educativo máis alá das 6 da tarde. Creo que é un horario máis que razonable, unha cousa é facilitar a conciliación e outra cousa pois é que os nenos pasen 12 horas ao día nun centro educativo con independencia de que estén atendidos, que estén nun momento de ocio ou demais, e por iso se decidiu pois que o servicio fose durante 2 horas. Imos abrir un último turno por se alguén quere manifestar algo máis. Pediríalles que se ciñan pois a este punto da orde do día, que é o que estamos tratando, e bueno, teñen novamente turno de palabra os distintos grupos. Partido Popular. Sí, pois é moi breve un pouco o que estaba comentando anteriormente a señora alcaldesa. Nada, nos seguimos mantendo eses puntos. Dúas cousas, unha, nos falamos un pouco tamén cos directores dos colexios e cos pais dos nenos que están matriculados no rural, precisamente, bueno, uns non tiñan conocemento deste novo servicio e trasladámonos esas cousas, máis que nada. O mismo que trasladamos nos aquí non é ningún capricho, nin que vai en contra do equipo de goberno, ni moito menos. Eu creo que como responsables políticos que estamos hoxe aquí,
eu creo que calquer votación que estamos a facer neste salón de plenos é polo ben e polo dos veciños e das veciñas. Mais alá do que queira velo desde unha ideoloxía política, desde unha cor ou tal, eu creo que é un erro e si os veciños eu creo que o están a ver, non? E un pouco polo tema dos horarios, estamos totalmente de acordo que o neno non pode estar 12 horas, pero non quita de que ao mellor, de feito, como pode haber matrículas por días ou por eso, pode ser puntualmente que o neno necesite estar, ao mellor, un martes, ou un xoves, ou un venres, máis horas. Non quite de que este todos os días. É unha opción de unha oferta que se lle dá aos pais e que teñan esa decisión, non? Polo máis, nada, un pouco tamén polo tema do autobús, non sei se vai haber logo autobús despois a partir das 5:30 para a salida do Concilia na tarde. Vilalba Berta. Nos reiterámonos na exposición anterior. Eu creo que hai que valorar as ampliacións de servicios, hai que asumir que o que vostedes trasladan de que as familias opinan diferente, hai un traballo previo de contraste do equipo de goberno e eu o que lles pido é que lle den un voto de confianza a unha medida que entendemos que non é pioneira, outros concellos a levan a cabo xa dende hai anos, pero sí é moi importante para o Concello de Vilalba, pois aquí sí é a primeira vez que se implementa. BNG. Sí, na BNG, a ver, insistimos, o feito de que non haxa transporte ás 5:30, que sería cando remataría o prazo o tempo de se concilie, non quere dicir que a familia non poda recoller o neno. Quere dicir que esa oportunidade podía se lle dar igual ao centro do medio rural que o centro que é Inso Bermúdez ou como Mato Vizoso. Eu podo deixar o meu fillo hasta as 5:30 e ás 5:30 recollo porque me ven ben recollelo esa hora. E non vou ter transporte nin ás 5:30 nin ás 3:30. Bueno, as 3:30 si o tería, pero non faría uso do concilio. Perfecto, pero é que, como lle dixen antes, fixemos unha enquisa entre os distintos centros educativos e só en 3 dos 5 centros educativos nos trasladaron o interese das familias neste servizo. Pasa o mesmo no servicio de madrugadores, durante anos non houbo un número suficiente de nenos no Colexio de Román de familias que demandasen este servizo e no Colexio de Moreda no ano anterior, cando se abriu a matrícula, non houbo ni siquiera un número suficiente de familias que demandase o servicio para que se puxese en marcha. Por tanto, neste ano, e como forma de proba piloto, unha vez feita esta consulta ás familias e aos centros educativos, decidiuse poñelo a funcionamento en 3 dos 5 centros educativos que temos no noso concello. Se a partir do ano que ven se detecta unha necesidade nos centros do rural, estudiarémolo. Respecto ao transporte, pois teño que dicirlle ao concelleiro do Partido Popular que igual que este servizo, pois debería ser unha competencia da Xunta de Galicia que vai vinculado ao eido educativo e no que o Concello pois bastante fai por apostar por servizos que exceden do que son as competencias municipais. Eu só unha última reflexión ao respecto deste punto. Din o Partido Popular e o BNG pois que se van a abster para non impedir que saia adiante este servizo. Se todos os concelleiros desta corporación votásemos nas sesións plenarias o que votan o Partido Popular e o BNG, servizos como este nunca serían unha realidade. Nada máis, imos proceder a votar este punto terceiro da orde do día. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado este regulamento do Servizo Concilia na Tarde cos votos a favor do Partido Socialista e Vilalba Berta. Imos pasar ao punto número 4, que é a aprobación se procede do ditame relativo ao establecemento do prezo público pola prestación do servicio de organización de espectáculos, cesións de instalacións para estes e participación noutras actividades e programas culturais. Para a defensa deste punto ten a palabra a concelleira de Cultura. Hola, boas tardes e calurosas a todos os compañeros e compañeiras. Bueno, pois o objetivo principal deste acordo regulador é dotar ao Concello dun marco máis actualizado e transparente que permita ordenar e garantir o correcto funcionamento da programación cultural municipal, adaptándola á realidade actual. Teño que decirvos que el último prezo aprobado data de 2011. Entón, creo que sí que estamos en tempo para poder establecer
unos precios máis actualizados e ceder instalaciones que dependen da área de cultura pois para uso de empresas privadas ou lo que sea, pois para que lo podan utilizar e que o Concello pois pueda ter e ingresar unas tasas que tampouco nos veñen mal, ¿no? Pues, bueno, en todo esto despois, por outro lado, está os prezos de las actividades e espectáculos organizadas dende a área de cultura. Isto non significa que sempre vamos a cobrar entrada, pero sí hai que poder cobrar, para poder cobrar unha entrada hai que tener un prezo establecido, regulado e aprobado, claro. En os documentos tedes todas as tarifas que pusimos. Creemos que este acordo busca tamén chegar a unha maior seguridade xurídica e transparente e regular aspectos importantes como é el acceso á cultura. Tamén se considera desde a área de cultura que son precios asequibles para todo o mundo. A veces, a mí soname moi feo decir moitas veces que traemos espectáculos a Vilalba gratis e non va naide, e se cobramos 2 euros, 3 euros ou 4 euros, parece que a veces necesitamos pagar cousas para que a xente vaya. Pero, bueno, eso supongo que habrá que cambiarlo, é outro debate. Pero como non había nada e estaba totalmente baleira, solo se estaba establecido, como bien os dixen, dende el 2011, que era el precio del aluguer de la sala grande del auditorio. Non había nada máis para cobrar. Entereime tamén, que eu non sabía, pois que a veces a Casa da Cultura fixéronse bodas. Bueno, pois é un espacio ben chulo, ben guapo. A moita xente pode gustarlles máis o Muiño do Rañego, pero, bueno, pareceme unha cousa tamén, e la sala de exposicións, pois poder tamén alugarla para si viene un artista de fora e quere vender os seus cadros, pois poder alugarla, vale? Eso non estaba establecido. Bueno, pois eu creo que lo que presentamos es coherente, pretende mellorar a nosa xestión pública e fortalecer a programación cultural, e solicito eu, en nombre como responsable da Consellería de Cultura, pois que o voto favorable de todas e todos desta corporación para que podamos establecer de unha vez por todas un bo acordo regulador. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Imos abrir un turno de intervención para que os distintos grupos pois manifesten o seu posicionamento ao respecto deste punto cuarto. En primeiro lugar, ten a palabra o Partido Popular. Bueno, boas tardes a todos e a todas. En primeiro lugar, bueno, é de xusticia facer a memoria que, como comentou a concelleira, que sí que existía unha ordenanza, que era a ordenanza 45 de... Non falei da ordenanza, dice do precio público. Perdón, cando está un concelleiro en uso da palabra, non está permitido pois manter un diálogo, porque senón acabaremos sendo isto outra cousa e non unha sesión plenaria. Bueno, como dicía, existía unha ordenanza fiscal número 45 na que se estipulaba un cobro pola autorización, como comentache, do salón de atos do auditorio. Non se cobraba polo que era as salas de exposición, incluída o vestíbulo do auditorio, o que se pedía era a cesión dunha obra por parte do expositor, non? Pero, bueno, analizado, independentemente disso, analizado o texto, queremos manifestar que nos parece unha proposta positiva. Entendemos que o novo acordo moderniza a xestión, achega maior seguridade xurídica e profesionaliza os servicios técnicos, algo que consideramos un avance necesario. Sin embargo, detectamos un punto concreto na relación que creemos que debe ser matizado para protexer o espírito de colaboración cultural da nosa vila. Refírome ao último párrafo do artículo 3 relativo ás exposicións sen fins lucrativos. O texto proposto di literalmente: en exposicións sen fins lucrativos o Concello poderá acordar a cesión voluntaria dunha obra de arte por parte do autor. Consideramos que a expresión o Concello poderá acordar resulta ambigua e pouco interpretarse como unha facultade unilateral da administración local sobre a obra do artista, rompendo o carácter xenuinamente voluntario que debe guiar este acto. Se a entrega voluntaria por parte do autor, a incorporación ao patrimonio municipal non pode nacer dunha resolución ou acordo exclusivo do Concello. Por iso, solicitamos que se modifique esa liña de texto definitivo para que se especifique claramente que a cesión de dita obra de arte se realizará de mutuo acordo entre artista e Concello, e non únicamente por decisión ou acordo do órgano municipal. Con esta pequena pero importante corrección garantizamos un respeto aos creadores que dinamizan a nosa cultura de forma altruista, asegurando que calquera doación sexa froito dun consenso real.
Para finalizar, quería trasladar unha pregunta de carácter técnico, que sería que a bella ordenanza fiscal 45 regulaba de forma minuciosa todo o procedimento, que tiñan que presentar todas aquelas persoas que querían optar ou ben a utilizar o salón de actos do auditorio ou ben as cesións das salas de exposicións, onde tiñan que presentar con unha antelación de 30 días, DNI, unha serie de documentación. Sin embargo, neste regulamento non o vemos por ningún lado, entón non sei como se van a realizar a partir de agora as solicitudes para esas asociacións ou artistas e que o regulamento e instruccións internas van a sustituir os procedimentos que antes recollía esta ordenanza 45. Ben, grazas. Imos dar a palabra, neste caso, ao Partido Socialista. Boa tarde. Pois sí, chegou o momento de actualizar unha situación que viñemos, o Concello viña arrastrando desde tempo e o Partido Socialista, o Grupo Socialista, vai dar a súa aprobación independentemente das cuestións que está manifestando o voceiro do Partido Popular, entendendo en todo caso que se a palabra poderá, eso xa indica que é condicional, polo tanto non ten por que ser precisamente, é de mutuo acordo xa, se ele o ten a ben, pois o poderá xa un condicionante suficiente para que o autor pois, o faiga efectivo ou non, polo tanto, bueno, o noso voto favorable. Benega. Sí, o noso voto vai ser favorable a esta proposta. Ben, ten a palabra agora novamente a Concelleira de Cultura para aclarar pois as cuestións planteadas polo voceiro do Partido Popular. Bueno, mira, é que aquí ahora estamos regulando o prezo público, pero despois temos que facer unha modificación da ordenanza. Entón, todas esas cosas que estás diciendo, pois aí onde se vai establecer as cousas que se van a solicitar e como se van a pedir, entendes? Me gustaría poder haber levado as dous cousas a la vez, pero creía que a mí personalmente urxíame poder sacar o precio público porque pode sacarse antes e despois hacer pero hai que hacer evidentemente para que teña sentido e sea consecuente con o que aquí vamos a aprobar, entendedes? Pero sí que está establecido pues todas esas cosas que se van a solicitar, evidentemente tiene que llegar un procedimiento pois que non pode chegar a alguén e cédeme a plaza, pois se va a tener que pedir evidentemente pois as cousas que en eso no, la modificación va máis en tono dos prezos, entendes? Que non había actualización. No, agora, pues vamos a poner el hall o vestíbulo, porque sí vimos que se podían facer actividades culturais e era un espacio que nunca o que non se utilizaba, e ahora se está utilizando máis. Entonces, é por eso, porque agora hacemos este acordo regular dos prezos, pero a ordenanza ten que modificarse, evidentemente, e ten que ir acorde co que aquí se va a aprobar. Me expliqué ben? Te respondí ben? ¿Me podes responder? Perdón. Lo de mutuo acuerdo. Perdón, a ver, temos que evitar que haxa pois, un diálogo porque non estamos nun bar, estamos nunha sesión plenaria. Entón... No, claro, non estamos en un bar, estamos en unha sesión plenaria, pero eu teño que tamén poder, el tendrá que responderme vale, se le pois contesto. no seu turno de palabra, que eu son alcaldesa e regulo os turnos de palabra, pois o concelleiro do Partido Popular podrá intervir para manifestar o seu posicionamento. Perdón, antes de colgar. A mí de mutuo acuerdo, non sei, eso establece, non me importa si é que si ti necesitas que se dá mutuo acuerdo, pues ponemos, a mí non me supone ningún problema, vale? Pero concordo cuando dices poderá, se sobreentiende que si tú a unha asociación sin ánimo de lucro le cedes un espacio que supone unos gastos técnicos, a veces incluso de persoal, pois tendrá que ceder algo para o Concello para el patrimonio do Concello. Ben, Partido Socialista. Benega. Xa dixen. Ben, pois habendo expostos distintos... Bueno. No, a ver, eu creo que é importante cambiar ese artículo, non por nada, Eduardo, a ver, aí, porque aquí se dice que o Concello poderá acordar unha cesión voluntaria. Aquí, se hai unha cesión voluntaria, vale, pois o Concello dice que tesme que ceder unha obra e o artista, como é voluntaria, dice que non cede esa obra, que non cede ninguna obra, pero entón que fairá o Concello? Cobra os 100 euros por día. Eu digo simplemente por iso, para dicir, bueno, pois se hai unha cesión dunha obra que seña de mutuo acordo entre artista e Concello, que chega un acordo da obra que se vai ceder. Eu creo que quedaría mellor e tendría menos indefensión xurídica. Por iso comentaba.
Home, eu entendo que a redacción poderá acordar, quere dicir que poderá chegar a un acordo con esa asociación sin ánimo de lucro para a cesión desa obra. Creo que, bueno, a cuestión está bastante clara e, ademais, o feito de que di podrá, quere dicir que podrá ou non podrá acordar. Por tanto, imos proceder a votar este punto cuarto coa redacción actual. Votos a favor? Ben, queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto quinto, que é a aprobación, se procede do dictame relativo á aprobación inicial do cambio de denominación da Rúa Valeriano Valdesuso por Rúa Antón Peñanovo. Teñen os concelleiros e concelleiras á súa disposición pois unha proposta que nos fai chegar unha asociación cultural como é o Instituto de Estudios Chairegos, que ao abeiro do Regulamento Municipal de Honras e Distincións e de acordo pois, co artigo 11 da mencionada norma, pois fai unha proposta para que se revogue a denominación da Rúa Valeriano Valdesuso e se outorgue a distinción honorífica de designar como Rúa Antón Peñanovo a actual Rúa Valeriano Valdesuso. Vou dar lectura literal á instancia xeral que presenta o Instituto de Estudios Chairegos para que os veciños e veciñas que nos estén vendo nas súas casas pois poidan tamén coñecer a motivación desta proposta. Di así que a denominación da Rúa Valeriano Valdesuso non responde en absoluto aos merecementos da persoa que destruíu parte do noso patrimonio histórico e mesmo pretendeu derrubar a torre de homenaxe do castelo, actualmente conservada gracias á oposición veciñal apoiada polo gobernador civil, tal como recolleu José Luis Novo Cazón en A Memoria de Vilalba. No mes de xaneiro de 1897, Carlos María Stuart e Portocarrero, conde de Vilalba, vendeu a Valeriano Valdesuso esta secular fortaleza que xa daquela servía de confortable residencia a unha bandada de negras choias. Este emprendedor vilalbés mercouna para utilizar as pedras dela en novas construcións, pero diante das dificultades que presentaba a súa demolición e das protestas generalizadas dos veciños de Vilalba apoiadas polo gobernador civil de Lugo, desistiu do seu proxecto destructor. Por elo, pois propoñen a sustitución da denominación actual da devandita Rúa por Antón Peñanovo, egresio vilalbés que, aínda que seguramente gran descoñecido entre nós e dende logo inxustamente esquecido malia a súa dedicación ao estudo sobre o pasado histórico-cultural da súa vila natal e a defensa do noso patrimonio. Aportan tamén pois unha breve biografía de Antón Peñanovo, que é un egresio vilalbés, seguramente o gran descoñecido, bueno, volven a incidir no mesmo, que cursou estudios eclesiásticos completos no Seminario de Mondoñedo, aínda que nunca chegou a ordearse sacerdote. Obtivo posteriormente o título de procurador dos tribunais, profesión que exerceu ata o seu retiro. En 1957 comezou a revisión dos libros de bautizos, bodas e defuncións dende o século XVIII, así como de compravendas, actas municipais e toda aquela información que puido achegarlle datos sobre o desenvolvemento vilalbés. Foi un dos membros fundadores da Irmandade da Fala, participou na restauración da Capela de San Roque, foi conferenciante no Círculo de Artesáns, organizou sesións de cinema e publicou obra de Chao Ledo e de Lence Santar. Con 80 anos, adicou 8 horas diarias a mecanografar os seus estudos sobre a historia de Vilalba, que a súa filla Raquel Peña Rodríguez editou en decembro de 2002 co título de Vilalba en el siglo XIX. Por todo isto, pois o IESCHA propón estas dúas cousas que xa foron pois dictaminadas favorablemente por a Comisión de Honras e Distincións e agora pois imos abrir un turno de intervención para que os distintos grupos pois den o seu posicionamento ao respecto deste punto. En primeiro lugar, pois ten a palabra o Partido Popular. Ben, vaya por diante que este grupo municipal comparte plenamente o espírito de recoñecer e honrar a figura de Antón Peñanovo. O seu valor como cronista, o seu legado coa obra Vilalba no século XIX e o seu papel como alcalde nesta vila son indiscutibles. O debate hoxe aquí non é se Antón Peñanovo merece unha rúa en Vilalba, a resposta é un si rotundo. O debate real é se para facerlle xustiza a él debemos cometer unha injusticia co noso propio rueiro e cos veciños do centro histórico. Trae esta proposta de cambio implica, na práctica, aplicar a bella fórmula de vestir un santo para desvestir outro. Valeriano Valdesuso non é un nome caprichoso no noso mapa urbano. A súa figura encarna un paradóxico histórico fascinante, o home que comprou a Torre dos Andrade do século
18 e que gracias á solidez dos seus cimientos, presión veciñal e o gobernador civil acabou salvando da demolición para que hoxe todos podamos disfrutar do noso monumento máis emblemático e actual, Parador de Turismo. Borrar o seu nome da zona bella e borrar un anaco da intrahistoria de Vilalba. Pero máis alá da historia, este pleno debe legislar cos pés na terra e pensar no día a día dos cidadáns. Cambiar o nome desta rúa non sae gratis. Non é só cambiar unha placa de pedra na parede. Modificar un rueiro supón un prexuízo directo e unha carga burocrática inasumible para os residentes en comercios da zona. Falamos de obrigar os veciños para actualizar os seus DNIs, contratos de suministracións e empadronamientos. Falamos de obrigar os negocios locais a gastar dinheiro en cambiar a súa publicidade, as súas webs, os seus datos fiscais, nun momento onde estamos para xerar custos innecesarios. Ainda por riba, desde o punto de vista puramente técnico, os cambios de nome en centros históricos provocan desajustes automáticos nas bases de datos do catastro, de correos e o que é máis grave nos navegadores dos servicios de emerxencias como as ambulancias e os bombeiros, que tardan meses en actualizar as súas cartografías digitais. E o que é máis importante, consultar os veciños da zona, a ampla maioría non está de acordo con este cambio. Señorías, a política de Rueiro debe nacer do consenso, non da sustitución e a molestia veciñal. Antón Peñanovo foi un home de letras, un intelectual. O seu nome luciría con dignidade inmensa se lle asignamos a un espacio de nova creación, a unha praza relevante da vía, a unha infraestructura cultural, como ben pode ser unha sala de biblioteca municipal ou unha sala da Casa da Cultura. Aí é onde encaixa a súa memoria, sumando o patrimonio de Vilalba, non restando. Por todo iso, pedimos que a Rúa Valeriano Valdesuso se manteña tal e como está por respeto á tradición e aos seus veciños. Abramos de inmediato un procedimento técnico para otorgar a Antón Peñanovo o espacio público que verdadeiramente se merece na nosa vila. Partido Socialista. Bueno, moi ben. Como é habitual, esta serie de circunstancias sempre trae distintas disconformidades e distintos puntos de vista. O Grupo Municipal Socialista concorda co espírito explicitado na comisión oportuna e, polo tanto, o noso voto vai ser favorable ao respecto de él seguir adiante con este cambio de denominación desta rúa. Vilalba Berta. Sí, bueno, comentaba o compañeiro do Partido Popular, vestir un santo para desvestir a outro. Creo que Valeriano Valdesuso se desnuda el soiño, porque creo que non é xusto que a rúa que pasa xusto por diante do noso Torreón leve o seu nome. A fin de contas, el quixo derribala. Só, como xa comentaba, o Iescha no seu informe, só grazas á resposta veciñal e o gobernador de Lugo puidose evitar semellante barbaridade. A operación era perfecta, material de traballo e ao final quedaría un bo solar. Sin embargo, Antón Peñanovo sí merece esa rúa. El sí que se preocupou por investigar e estudiar a nosa historia. Antón creou patrimonio. Valeriano quería destruílo. Por eso o noso voto vai a ser favorable. Ben, moitas gracias, Bénega. Sí, o noso voto vai ser favorable ao cambio de denominación do Rueiro. Ben, habendo exposto os distintos grupos o seu posicionamento, entendo que non hai lugar a un novo turno de intervencións, cada un deles manifestou xa o seu posicionamento e non hai lugar a aclaracións neste punto, dado que é unha proposta que fai unha asociación en cumprimento do Regulamento de Honras e Distincións se trae a pleno. Imos proceder á votación. Recordarlle aos señores concelleiros e concelleiras que a maioría que está establecida no Regulamento de Honras e Distincións para a aprobación de calquer honra ou retirada de honras concedidas é unha maioría dos 2/3 da corporación. Procedemos á votación deste punto número 5. Votos a favor. Votos en contra. Ben, a pesar de que ten maioría absoluta, non alcanza a maioría de 2/3 necesaria para continuar a súa tramitación e, por tanto, este punto non pode ser aprobado. Imos pasar ao punto número 6, que é a aprobación inicial por urxencia se procede do Plan de Actuación Municipal fronte ao risco de incendios forestais do Concello de Vilalba. Este é un punto que se trae de urxencia e hai que votar a súa inclusión na orde do día. Por tanto, antes de proceder á explicación e ao debate deste punto,
punto, os concelleiros e concelleiras temos que votar a urxencia de incluílo na orde do día. Votos a favor? Estamos votando urxente. No, incluir o punto na orde do día, porque ben de urxencia non foi sometido á comisión. Votos en contra? Abstencións? Ben, este punto é a aprobación inicial deste plan de actuación municipal frente a incendios forestais. Como saberán os señores concelleiros e concelleiras, e senón, pois, llelo traslado, os concellos teñen a obligación de ter un plan de actuación fronte a emerxencias en caso de risco de incendios forestais. E dado que se aproxima pois a época do ano de maior risco de incendio forestal, é necesario, e por iso ven por urxencia este punto, pois poder aprobalo antes de que nos vexamos nunha eventual situación de risco. É un documento eminentemente técnico que foi redactado por unha empresa especializada e que obedece a un requerimento que nos fixeron dende a Dirección Xeral de Emerxencias, pero que o levábamos recibindo, supoño que en ocasións anteriores sin que se fixese nada. Por tanto, pois o que se trae hoxe aquí pois é un documento elaborado por un estudio técnico donde, pois, entre outras cousas, se fala pois de cuestións como os obxectivos e funcións do plan que se debe estar en consonancia con plans superiores, o ámbito de actuación do plan, o marco legal, e despois, pois a situación xeográfica de Vilalba, superficie, espacios naturais protegidos, a xestión da rede de faixas secundarias, a rede de suministro de auga para a extinción de incendios, e recóllense con carácter xeral pois os medios dos que dispón o Concello e o sistema que se debe seguir para xestionar unha eventual emerxencia en caso de incendio forestal. Toda a documentación a teñen os concelleiros e concelleiras á súa disposición e quedamos pois á espera de que nos trasladen as súas consideracións ao respecto. Así que, en primeiro lugar, imos dar a palabra ao Grupo do Partido Popular. Ben, boas tardes a todos e a todas. Non vemos moi ben o motivo polo cal nos facilitan a documentación dos días antes, sendo que a documentación do resto dos asuntos do Pleno xa se remitira antes, e non resulta posible estudar con detenimento esta documentación adicional do Plan de Actuación Municipal. Como decía, antes este Plan de Actuación Municipal foi requerido en novembro de 2025 pola Dirección Xeral de Emerxencias e Interior, motivado pola obriga do Concello de Vilalba de ter elaborado e implantado este plan fronte aos riscos derivados dos incendios forestais dentro da súa demarcación xeográfica. Creemos, polo tanto, que en 6 meses é tempo de abondo de ter elaborado este plan e de ter a posibilidade de ofrecer aos distintos grupos políticos unha copia para o seu estudo e que poidan aportar suxerencias se así o estiman oportuno. Deste xeito, pola vía da urxencia, que non digo que non sexa legal, penso que denota unha falta total de interés pola posible opinión dos grupos políticos e só pensa o equipo de goberno que é mellor facelo así, por sorpresa, para que non teñamos tempo de facer unha análise de un tema tan importante e que pode resultar de gran utilidade en caso de incendio forestal e que facilite poder actuar con prevención. Falando de prevención, non podemos deixar pasar por alto o feito de que este goberno municipal nunca contratara brigadas nin conductores de motobomba ao beiro do convenio coa Xunta de Galicia, onde podería dispoñer durante os meses de maior risco de incendio de persoal para colaborar tanto nas labores de prevención como nas de extinción. Falando da empresa que elaborou este plan de actuación municipal, solamente lles diría que o copia-pega a veces ten riscos, e no capítulo 7, na implantación do plan de actuación municipal, dice que unha vez aprobado o plan de actuación municipal ante o risco de inundacións e homologalo pola Comisión Galega de Protección Civil, o cual quer dicir que creo que hai un error aí, porque estamos falando do plan de actuación municipal en caso de incendios, non de inundacións. Entonces, pois como así, logo de ver por encima esta documentación, a nosa postura é da abstención, xa que non poderíamos valorar as máis de 130 páxinas do documento sin temor a equivocarnos. Ben, antes de continuar coas intervencións dos distintos grupos, e como vexo que o voceiro do Partido Popular lle pareceu escaso 2 días para ler o plan e que non foi capaz nin de ler a proposta, na proposta díselle que
en coherencia con esta obriga legal que nos foi trasladada por parte da Dirección Xeral de Emerxencias a principios de novembro e despois de falar co Servicio de Emerxencias da Xunta de Galicia en Lugo que nos recomendou este estudo porque é co que traballa habitualmente o Servicio de Emerxencias da Xunta de Galicia, en data 27 de novembro, previa a recibir o orzamento por parte desta empresa, procedeuse á adxudicación dun contrato menor para a elaboración do citado plan. O documento técnico do Plan de Actuación Municipal fronte ao risco de incendios forestais foi recibido no rexistro do Concello en data 25 de maio do 2026. Por tanto, tramítase de urxencia porque é a aprobación inicial sobre este plan, pois calquera pode presentar alegacións e se poden facer as correccións oportunas, pero creemos importante dar o paso de traelo a este pleno. Lamentamos pois o tempo que tiveron para miralo, pero foi o mismo que tivo este equipo de goberno e, por tanto, pois creo que a veces hai que interpoñer, o sea, hai que poñer por diante a urxencia de determinadas cuestións sobre pois excusas para poder xustificar unha abstención no pleno. Materialmente foi imposible traelo antes porque non o tiñamos, falamos coa empresa para poder traelo a este pleno, aunque fose por urxencia, porque creemos que é unha cuestión suficientemente importante como para chegar ao verán sin ter un ano máis aprobado este plan de emerxencias fronte a incendios forestais, ademais das consecuencias que poderán derivarse de non telo aprobado cando é unha obriga legal que, por certo, leva en vigor dende o ano 2007, dende o ano 2007 ao ano 2019 gobernou o Partido Popular e lamentamos que non se trouxera antes a este pleno. Deso xa non podemos responsabilizarnos. Imos seguir cos turnos de intervención e é o turno de intervención do Partido Socialista. Moi ben, boa tarde de novo. Compañeiro do Partido Popular é perfectamente coñecedor e sabedor destas obrigas, porque é parte tamén do seu quefacer diario, cotián, en relación á súa actividade de protección civil. E claro, lo dicía moi ben a alcaldesa, de que pretendíamos traerlo a un pleno extraordinario a semana que ven para poder darlle unha aprobación a que, home, que de entender perfectamente que foi tempo suficiente para, polo menos, no caso de que houbera algunha modificación, podela presentar. E como ben dicía a alcaldesa, pois, oiga, temos un período de exposición pública, si ben esperemos que se nos seña para poder ser agora unha aplicación rápida de que se teña consolidado, pois de non ser algunha situación que seña mellorablemente, seña moi mellorable, pois que evidentemente den incluso no período de exposición pública a súa aprobación. Bueno, pois, compañeiro do Partido Popular, benvido a este pleno, este punto. Evidentemente, o voto favorable. Vilalba Berta. Ben, cando unha vaga de lumes chega a un territorio, sempre vemos horas e horas de televisión, radio, análisis, sesudos, e sempre se pon de relevancia a mesma cuestión, a falta de previsión que fixeron antes as administracións que non fixeron ben para que o cidadán pague esas consecuencias. Pois creo, humildemente, que o que estamos a facer hoxe aquí é facer gala da necesaria previsión, coller o toro polos cornos e cumprir, como se dixo anteriormente, con unha obriga legal que responde a un requerimento previo e que, como ben se dixo tamén, ten o marxe suficiente para verse beneficiado polas aportacións dos grupos da oposición no contexto da súa exposición pública. Por tanto, na liña do que xa dixemos ao respecto do programa Concilia, estamos a falar dunha moi boa nova para os veciños e veciñas de Vilalba e estamos a falar de que o Concello de Vilalba se pon na liña dos concellos que están a facer ben as cousas, neste caso en materia de prevención. Dise moitas veces que os incendios se apagan polo inverno, dise moitas veces que as traxedias se solucionan con prevención e non con diñeiro e máis diñeiro a posteriori e, humildemente, creo que o Pleno Municipal de sacar adiante esta proposta estaría facendo unha moi boa labor. Bénega.
Ao final, o noso voto vai ser favorable. Estábamos pensando, en principio, nunha abstención, pero, bueno, temos que empezar a acostumbrarnos a ler as cousas con presas, porque, bueno, un documento de esas dimensións dá tempo o que dá para realmente tomar unha decisión. Entón, en fin, o voto vai ser favorable. A ver, para a tranquilidade da maior parte dos concelleiros e concelleiras teñen que saber que tanto o PEIFOGA como o PLADIGA, que son os plans que hai pois a nivel autonómico para a prevención de incendios forestais, pois xa recollen, por non dicir a práctica totalidade do que ven a recoller o plan municipal e, por tanto, pois a capacidade que temos de facer algo diferente pois é moi limitada. A efectos deste plan o que se fai pois é definir a estrutura e a organización do plan seguindo os esquemas do PLADIGA e do PEIFOGA, pero a nivel municipal. É dicir, pois quen vai a ser o director do plan, pois o que é en todos os lugares que hai un plan de emerxencias municipal, que é a alcaldesa. Quen é o sustituto da alcaldesa? O primeiro tenente de alcaldesa. Quen ten a dirección técnica da emerxencia? Pois o concelleiro responsable da área de seguridade cidadá, que é Eduardo Vidal. Quen nos sustituiría? O concelleiro de dinamización rural, Ignacio Criado. Quen conformaría o gabinete de información para trasladar a información á poboación? Pois neste caso a alcaldesa é o primeiro teniente de alcaldesa. Quen estaría dentro do grupo local de intervención? Pois o responsable da Concellería de Servizos e Seguridade Cidadá xunto co encargado municipal dos servizos de obras e emerxencias do Concello, Máximo Gómez. Quen formaría parte do equipo logístico e de seguridade? Pois o persoal responsable da policía local, a xente que o sustitúa e despois, a grandes rasgos, o que se ven a aclarar respecto de plans de ámbito superior, pois son estas cuestións. Entendo que en 5 minutos, como acabo de facer, o pode ler calquer concelleiro ou concelleira. Lamento que non se puidera pois dar máis tempo, pero considerábamos importante que unha vez tiñamos o plan, pois traelo ao pleno para a súa aprobación inicial, dado que ten pois un plazo de exposición pública onde calquera pois pode formular alegacións ao mesmo. E, por tanto, pois eu solicitaría que máis alá de calquer outra cuestión, e dado que se trata dun documento eminentemente técnico e que foi redactado por unha oficina especialista neste tipo de cuestións, pois que o voto de todos os grupos puidera ser favorable á cuestión. Se non é así, pois tamén o entendemos e, como digo, pois non está na nosa man, non puidemos enviálo antes porque, como poden ver os concelleiros e concelleiras no expediente, esta documentación foi remitida ao equipo de goberno en data 25 de maio. Non sei se algún dos grupos quere facer algunha outra intervención. Partido Popular. Ben, xa unha alcaldesa con ventaxa porque é conocedora dos plans de emerxencia e distintos plans que ten a comunidade autónoma e incluso o goberno do Estado con respecto a este tipo de actuacións e este tipo de planes. Eu non veño aquí a dicirlle que non está ben feito, digo simplemente que necesitamos un poquinho máis de tempo para analizar as cousas. Si tenemos aquí un tocho de 200 páginas para que o leamos en media hora, evidentemente, pois non o vamos a dar asimilar. Solamente con respecto aos grupos de intervención, que foi unha cousa que pude ver así por encima, é que me fixo antes mención o compañero Eduardo Vidal. Os equipos de intervención están, digamos que, compostos polos voluntarios de protección civil e polos de emerxencia municipal. Eu creo que, que si efectivamente é boa idea contar con personal que está formado e que está dedicado de forma altruista a esa labor, pero si teño que seguir recalcando que as brigadas municipales da Xunta de Galicia que ofrece aos concellos e aos motobombistas son gratuitos. Xestionando ben o contrato, son gratuitos. Non é necesario perder esos puestos de traballo durante 3 ou 4 meses, incluso a veces se teñen ampliado a máis, simplemente polo feito de que señan ofertados por outra opción política que, ao mellor, non é a
a que máis lles gusta, pero eu realmente penso que é unha opción moi boa para completar os equipos de intervención en caso de incendios forestales. Moi ben, eu creo que xa se explicou en suficientes ocasións nestas sesións plenarias, pero volvo yo a recordar, a competencia é de medio rural, non entendemos que financie 100% do custo aos concellos, que os contrate medio rural, que é pois o que ten a competencia en extinción de incendios forestais. Non ten ningún sentido que unha vez máis se transfira competencias e responsabilidades aos concellos que van máis alá do que os concellos temos que facer. Dende logo non ten ningún sentido que o argumento sexa a gratuidade destes medios, porque a Consellería de Medio Rural pode contratalos perfectamente como persoal de medio rural e máis. Creo que é un erro contratar as brigadas forestais, que a toda agora nin sequera se firmou os correspondentes convenios para que puidéramos adherirnos a esta opción, e estamos pois xa dentro dunha vaga de calor e xa no mes de xuño. Por tanto, non imos aceptar responsabilidades que entendemos que non corresponden aos concellos, porque xa bastantes asumimos máis alá do que nos correspondería. Por tanto, imos proceder a votar este punto número 6 da orde do día. Non sei se algún dos grupos quere volver a intervir. Pois procedemos á votación deste punto número 6. Votos a favor? Ben, queda aprobado por unanimidade. Imos pasar ao punto número 7, que é unha dación de contas das resolucións da Alcaldía e dos acordos da Xunta de Goberno local dende a última sesión plenaria ordinaria. Con carácter excepcional, e dado que se recibeu, como se fixo eco en sesións plenarias anteriores, unha sentencia que creemos que é de importancia e que se debe pois dar conta neste pleno, voulle dar a palabra ao concelleiro de Infraestructuras Urbanas para que dé conta desta sentencia. É unha dación de contas e, por tanto, non haberá debate neste punto, máis alá pois de que lles diamos traslado da información e se explique que é un dos decretos que figura dentro desta relación, que é pois o recurso a esta sentencia que agora vai a explicar o concelleiro. Ten a palabra. Bueno, antes de nada, decir que a sentencia que se vou explicar agora mesmo pois está recorrida polo Concello e realmente penso que os concelleiros que están aquí do Partido Popular descoñecían moito, por non dicir todo o que vou a explicar neste intre, tanto desde un punto de vista xurídico como desde un punto de vista político. Esta sentencia ven a refletarse sobre do número 1 da sección do contencioso administrativo sobre o carácter indemnizatorio que o Concello vai ter que pagar aos demandantes pola caída da casa na Rúa da Pravia, a coñecida como as Maragatinas. En primeiro lugar, vou dicir e voume reflexar os feitos que aconteceron. No mes de xuño, pois do ano 2021, houve un derrubo da casa coñecida como as Maragatinas na Rúa da Pravia. Nese caso en concreto, eu entereime pola mañá o día seguinte cando iba a traballar e falando cos técnicos de Espina e Delfín e preguntei que estaba a pasar e por que pudera acontecer estas cousas, cousa que descoñezco legalmente e técnicamente do que pode ser. O que sí que me chamou moitísimo a atención foi ver unhas tuberías ali rotas que eu descoñezo se foi por debido á situación ou non. Eu pensaba que despois de 3 veces que se cambiaran as aceras nesa rúa, pois que xa estaban renovados todos os servicios, cousas que se me indicou que non, e que o Concello tiña coñecimento de este tipo de situacións. Eu, sinceramente, levei unha sorpresa e dixen que, evidentemente, descoñecía calquer cuestión e, sobre todo, despois explicarei en que ano o Concello pudo ter ese coñecimento. Desde aquel momento, evidentemente, pedín outro informe no mes de xuño a Espina e Delfín, donde se me explicara entonces a situación e as medidas que había que tomar con respecto a esta rúa. Se me indicaba que, bueno, que as infraestructuras en conxunto, pois que era bon cambialas e que serían necesarias. Evidentemente
que estábamos facendo un plantexamento que acababa de caer unha casa donde, en este caso, non houve desgracias personais, por sorte, pero que sí, realmente causou un problema moi grande que había que resolver. Naquel intre, evidentemente, visto que sí que había un coñecimento, entre comillas, por miña parte non, pero que xa podía haber un coñecimento por parte do Concello que dice a sentencia, pois nos puxemos máis obras para facer esta rúa. Se encargou o proxecto de forma urxente. Por outro lado, se pideu a ver como podíamos financiar este proxecto. En total foron 960.000 euros, donde 500.000 euros os aportou a Diputación, 450.000 euros foron aportados polo propio Concello, é dicir que realmente estábamos falando no ano 22, porque cando sacamos a licitación esta obra só se presentou unha empresa. Tuvemos a sorte de que alguén quixera facer esta obra. Pois ben, desde aquel intre hai que dicir que eu actuei con responsabilidade e o noso grupo. Collimos o toro polos cornos, sabendo que nun ano ou menos había unhas eleccións municipais. Pero tiñamos que resolver esta situación sí ou sí, debido a que tamén parecía ser que, cando se nos pideu por parte nosa a espera del fin, que sí que houbera outras rupturas nesa rúa e que eu tamén descoñecía. Evidentemente, se fixo desto unha cuestión verdadeiramente chamativa por parte do Partido Popular. Se indicaba que estábamos a facer unha obra faraónica, que estábamos facendo unha obra caprichosa, cando realmente o que estábamos é intentar resolver un problema grave, que era o das infraestructuras e que realmente tanto fecais, pluviais, de auga, de electricidade, íbamos a renovalas totalmente. Foi sorprendente, ademais, sinceramente, porque nese intre había, por parte da parte demandante, presentado un escrito no Concello, co cual eu como concelleiro tiña que estar calado sobre a situación que podía acontecer. Posteriormente, por parte da parte demandante, se presentou un contencioso administrativo pedindo unha responsabilidade patrimonial do Concello de Vilalba. Durante todo este tempo que pasou, o xuízo celebrouse o ano pasado no mes de abril, no cual tuve eu que ir declarar, aínda que non aparezca na sentencia, por parte da parte demandante, pois realmente se seguiu facendo acusacións baldías sobre que gastáramos uns cartos innecesarios. Evidentemente que eu mantuve o criterio claramente neste caso de non dicir absolutamente nada mentres que non houbera unha sentencia ao respecto. Dicir que a parte demandante pedía 500.000 euros de indemnización. Despois de celebrarse o xuízo, sale unha sentencia onde esa cantidade se ve reducida por moita cantidade e o Concello é condenado tanto a parte demandante como o Concello nun 70% e nun 30%, o Concello o 70%, o Concello o 30% a parte demandante, a unha cantidade de 242.000 euros, onde lle correspondería ao Concello 173.000 euros. Evidentemente que posteriormente, xa digo, se fai uns recursos, hai sentencias que dicen que estas cantidades poden ser reducidas, pero o que sí que hai un feito que non podemos olvidar é que sí que aí xa ten unha consideración de carácter político. Esta cantidade, esperamos que sexa menos, evidentemente para todos os vilalbeses e para os vilalbesas, dicir que no meu grupo actuamos con responsabilidade de resolver un problema que viña de moi atrás, tanto é así que a propia sentencia dice que as tuberías eran de 40 anos, que había instalacións obsoletas e por aí, co riesgo da saúde, do tema do fibrocemento, e que ven contemplado clarísimamente aí. Pero a sentencia dice un feito clarísimo. Existe unha actuación neglixente por omisiva, traducida en un defectuoso cuidado ou mala conservación das condicións da tubería de fibrocemento existente na calle da Pravia, pese ás advertencias da empresa Augas, acreditado documentalmente.
y la con la testifical practicada del jefe de servicio en el acto de juicio, determinante en la dejación de los deberes municipales del servicio público. Pois moi ben, isto aquí é onde existe o componente político, é que eu descoñecía. No ano 17, Espina Delfín presenta un escrito no Concello de Vilalba, que foi trasladado o día do siniestro por parte dos técnicos de Espina Delfín, donde, evidentemente, tamén o tedes aí ao final de todo, ese informe, se lle comunica ao Concello de Vilalba que podía pasar algún derrumbe ou podía ser algunha situación anómala porque xa acontecera anteriormente. É dicir, no ano 17 xa había un coñecimento, pero que tamén, pedido ao Espina Delfín, nos anos tamén 13 houve outro reventón, dicen, no 2025 outro, e no 2 de abril do 17 outro. Entón, aquí que pasou sinceramente desde o punto de vista político é donde noso grupo tivemos que aguantar moito, eu personalmente, dunha obra faraónica, de unha obra que capricho socialista, cando había que facela sí ou sí, por certo, que esas palabras, si se volven a utilizar, despois de poñer aquí que houve unha omisión negligente, pois... Perdón, dixen antes que non era unha... Pero vamos a ver, estou explicando unha... Sí, pero ciñase ao contenido da sentencia porque é unha dación de conta. Claro, pero estou dando a dación de contas, evidentemente. Penso... Entonces, neste caso en concreto, realmente, aquí o que aconteceu foi que no traspaso de poderes a min non se me deu ningún tipo de papel por a concelleira de urbanismo naquele momento. É dicir, se eu soupera isto no ano 2029, evidentemente que houve unha falta de rigor por parte da concelleira de urbanismo no traspaso de poderes. E máis, non hai ninguna folla en blanco. E iso sí que o defenderei claramente onde teña que defender, porque o único que aconteceu foi que eu me vi nunha situación e noso grupo de ter que resolver este problema. Polo tanto, aquí hai unha cuestión clara. Ora vai haber que pagar unha cantidade, esperamos que sexa menos. Pero isto é unha cuestión de que por parte da Concelleira de Urbanismo naquele intre non se fixo un traspaso de poderes como se debe facer democráticamente e eses traspasos debense facer poñendo en coñecimento cuestións fundamentales que debe haber nun concello. Se eu soupera isto, sería o primer proxecto que faríamos, porque en ningún momento estaba no grupo de goberno facer obras na Rúa da Pravia. No momento que se deu esta situación, sí que tuvamos que afrontar esta situación. Por lo tanto, ao final, o Concello é condenado. O que era unha obra faraónica ou unha cuestión de que era un capricho socialista converteuse de que o Concello vai ter que pagar unha indemnización de 173.000 euros que esperamos que sexa menos. Eso ven con unha responsabilidade, neste caso, do Partido Popular. Non estou falando dos concelleiros que están aquí, pero por parte do Partido Popular, ora sí que vai ser unha obra faraónica. Como se explica aos ciudadanos que vai haber que pagar unhas cantidades que se fixera obra no 2017, pois evidentemente que se podría evitar, se me pasara no 2019 tamén. Por iso dou doación e dou a cara ante o povo de Vilalba e os vilalbeses. Que sepan a verdade deste asunto. Ora pódese dicir claramente, aquí non houve un engaño, non foi obra faraónica nin nada, foi unha obra necesaria. O que é agora unha obra faraónica e o que nos vai costar aos vilalbeses, eso sí que é, por desgracia, tirar os cartos porque non se nos comunicou no seu momento o que se debía comunicar. E isto se reflite. Se existe algún documento que se me entregou a min, que se me diga cando, donde e por qué. Se non, evidentemente, pois terei que defenderme dentro do punto de vista que eu entenda que sexa así. Por lo tanto, a gran mentira do Partido Popular saliu hoxe ao descoberto. Moi ben, gracias. Teñen os concelleiros e concelleiras a sentencia á súa disposición e tamén ese informe de Espina e Delfín do ano 2017 que ao final pois é o motivo, o público non está previsto que interveña nas sesións. Por favor, o público non está previsto que interveña nas sesións plenarias.
Teñen todos a súa disposición a sentencia e, como poderán ver, o único motivo por o que se condena o Concello de Vilalba é pola existencia dese informe de Espina e Delfín do ano 2017, donde urxe ao Concello a reparación desa tubería por o risco que pode supoñer, dado que, e leo literal, se insta al Concello de Vilalba a que sustituya la tubería que discurre por la Rúa da Pravia, ya que los daños que se pueden producir por fugas pueden ser muy graves debido a la existencia de sótanos con muros de piedra que no son impermeables por debajo del nivel de dicha tubería. Ben, imos pasar ao punto seguinte, que é o punto número 8, que é unha dación de conta da comunicación do Secretario Xeral da Lingua da publicación do Nomenclator de Galicia. Xa se deu conta cando nos deu traslado a mesma comisión de as modificacións que se iban a producir na nomenclatura dos barrios e parroquias de Vilalba, e agora pois o que se nos dá conta é da publicación desas modificacións. O punto número 9 é outra dación de conta da aprobación inicial do orzamento de Vilalba unha vez finalizado o plazo dun mes dende a cuestión de confianza. E o punto número 10 é unha moción do Grupo Municipal Socialista relativa á estación de autobuses de Vilalba. Para a defensa desta moción ten a palabra o voceiro do Grupo Socialista. Bueno, tócame outra vez. En primeiro lugar, dicir que isto da estación de autobuses penso que xa é un tema tan mañido que xa non sabemos que facer. Dicir que a mí soname, polo menos de ter 2 ou 3 reunións que a que ve a Directora Xeral de Mobilidade da Xunta de Galicia respecto da estación de autobuses, os plantexamentos que facía por parte desta Directora Xeral quedou de pasar un estudio de como se tiña que facer unha dársena fora, de como se podía solucionar isto, e ao día de hoxe seguimos sin saber, polo menos non sabemos absolutamente nada. Sabemos que é necesario ter unha estación de autobuses en Vilalba, hai que recoñecer que no seu momento foi unha cousa ben feita polo goberno do Partido Popular, pero é unha pena que agora tamén nos deixamos un pouco esmorecer esta estación, e que, por tanto, a intención da Xunta de Galicia, o dixo sempre, é pechar esta estación. O dixaron claramente nestas reunións. Eu entendo que entre todos temos que defender que ter polo menos, unha estación de autobuses en condicións, e senón que nos den unha alternativa en condicións para todos os vilalbeses e vilalbesas. Neste caso, en concreto, pareceme fundamental que todos os grupos penso que vamos a estar de acordo no que se plantexa aquí, no tema do mantimento, é un desastre, hai xente que a veces dormía ali, que había tema de cristales, etc. E, por outro lado, que parecenos que a Directora Xeral non está tomando ningún tipo de decisión, e máis, ao principio moi ben, e despois non volvimos a ver nada. Pareceme que é unha cuestión que é necesaria para Vilalba, polo menos que den como se quere facer, cales son as respostas, se lle pideu un cuarto de baño, está pechado todo, ten unha situación bastante dantesca, xa tuvo o Concello que limpiarlo algunhas veces, e, polo tanto, eu pido que a aprobación desta moción, que penso que todos podemos estar de acordo, porque o único que estamos reivindicando é o ben para Vilalba. Partido Popular. Pois, amigo Luís, me temo que non vamos estar de acordo. Sinto dicircho. A ver, compartimos totalmente a preocupación polo estado en que se atopa a estación de autobuses de Vilalba. Desde o Partido Popular sabemos que os veciños de Vilalba merecen unhas instalacións acorde co que é o noso povo, pero rexeitamos esta moción polo espírito de confrontación no que podemos ler no seu exposición de motivos. Dende o Partido Popular tenos dito que sí que houve contactos entre o equipo de goberno de Vilalba e a Xunta de Galicia, que a Xunta de Galicia ofreceu unha serie de medidas que o equipo de goberno non aceptou. Bueno, eu creo que se tú non aceptas unha serie de medidas tampouco podes estar esperando a que outra parte che diga as medidas que quere facer. Tamén é potestade do equipo de goberno facer algún tipo de planteamiento, dicirlle a Xunta de Galicia que é o que quere realmente facer con esas instalacións, se quere seguir utilizándolas como unha estación de servicio, ou se quere ser utilizadas dándolle outro fin e sacar ou colocar algún tipo de sitio
donde poidan parar os autobuses para que a xente poida desplazarse, non? Esta problemática non é única de Vilalba, desde a Xunta de Galicia pois está a facer unha reorganización integral de transporte público en todo o que se refire á mobilidade de Galicia e por eso pois, non podemos aceptar esta moción. Desde o noso punto de vista, repito, creo que por responsabilidade e por coherencia o que podía facer o equipo de goberno pois é plantexar algo a Xunta de Galicia e incluso falar cos membros do Grupo Municipal do Partido Popular cal é o seu planteamento e desde o Partido Popular pois, estaremos a favor e intentaremos apoiar en todo aquilo que consideramos oportuno para darlle unha utilidade a esta estación de autobuses e sempre polo ben dos veciños de Vilalba. Quedei tan atónita despois da contestación do voceiro do Partido Popular que Vilalba aberta. Ben, vamos a ver, sí que coincidimos aquí co Partido Popular en que a Xunta está a facer un gran esforzo pola mellora das infraestructuras, nomeadamente das estacións de autobuses. Creo que o Consello da Xunta aprobou un total de 7,7 millóns de euros para actuar en, se os datos que a prensa nos facilitou son correctos, 19 estacións. Vemos como Monforte, Chantada, Mondoñedo, Viveiro, Burela, Foz, Ribadeo, Sarria se verán beneficiadas deses necesarios investimentos e vostede, claro, o que propón aquí é que o equipo de goberno se dirixa non só á Xunta, senón ao seu grupo municipal para que exerza, se me permite a brincadeira, como a un Borbón, para que exerza de conseguidor, para que vostedes sexan os intermediarios entre a administración local e a administración autonómica e así conseguir o pobo de Vilalba o investimento que para si merece e que se vexa beneficiado dunha estación á altura. Fíxese, esa dinámica seguiuna, e teño que dicilo porque foi idea miña, erróneamente Vilalba aberta ao principio da legislatura. E digo erróneamente porque a miña idea era ter unha xuntanza con vostedes, xunto ás miñas compañeiras de grupo municipal, para plantexarlles unha serie de cuestións que afectaban á Xunta de Galicia e que, entre todos, da man, puidéramos conseguir que a Xunta de Galicia modificara o seu paso e investira o que nós entendíamos que tiña que investir no noso concello. Pois, eso que vostede propón agora, que ten que facer o equipo de goberno, fixémolo nosoutros e a día doxe a velas vir. Nin vostedes fixeron ningunha sola xestión, nin o pobo de Vilalba viu melloradas as súas infraestructuras. Por tanto, o que nos queda, eu creo que é esta proposta, que non é unha proposta do meu grupo, pero como así fora, suscribímola absolutamente. O pleno do Concello de Vilalba, como máxima representación dos seus veciños e veciñas, debe estar unida para reclamar o que merece. Debe estar unida para que esta situación de injustiza en materia orzamentaria, que esta situación que non se sostén de ningún xeito, se vexa rematada. O noso voto, por suposto, vai ser favorable á proposta do Grupo Municipal Socialista e o que agardamos é que o Partido Popular estea pois á altura do que estou seguro que están a facer os seus votantes. A estación de autobuses utilízana os votantes do Partido Popular, os de Vilalba Aberta, os do Partido Socialista e os do BNG. Por tanto, eu creo que hoxe poderíamos dar un exemplo e poderíamos presionar todos xuntos da man, pero aquí, no pleno, a administración competente, que é a Xunta de Galicia. BNG. Eu creo que nin o público que está aquí, nin o que está escoitándonos desde as súas casas nos vai a perdoar que nun asunto como é solicitar melloras de mantemento na estación de autobuses de Vilalba e ter unha estación de autobuses como se merece Vilalba, non creo que nos vai a perdonar que por disquisicións políticas, que se foi de aquí, que se foi de acolá, aquí do que se trata é de conseguir que se mellore. E punto pelota. O noso voto vai ser favorable. Ben, antes de dar o segundo turno de intervencións aos grupos, eu quero facer unha reflexión e creo que é importante. Se a estación de autobuses fose de titularidade municipal, tería o Partido Popular a mesma postura no pleno?
terían ese pasotismo de, bueno, que máis dá? Non importa. Eu creo que é unha cuestión moi importante, estamos falando tamén da imaxe que se dá de Vilalba máis alá do servizo. A min, a alcaldía, chamanme moitas veces persoas de outros concellos, de outras vilas, que viñeron á estación de autobuses de Vilalba para para pedirme explicacións a min da situación na que temos a estación de autobuses de Vilalba. E creo que é unha cuestión bastante importante ver hoxe aquí que os portavoces e os concelleiros do Partido Popular, unha vez máis, cando teñen que escoller entre os intereses de Vilalba e os intereses do Partido Popular, escollen sempre Partido Popular, tamén nos dá unha medida de a importancia que ten para eles Vilalba, os vilalbeses e os seus problemas. E despois creo tamén importante que por unha vez o Partido Popular separe o que é unha administración do que é un partido político. Entendo que para falar coa Xunta de Galicia, como representante dos vilalbeses e vilalbesas, terei autoridade suficiente para dirixirme á directora xeral de mobilidade, porque ela ostenta un cargo institucional. E, por tanto, entendo que non ten que ser un concelleiro ou concelleira dun partido político o que teña máis representatividade para falar cunha institución que a propia alcaldesa, que gústelles máis ou menos, representa os veciños e veciñas de Vilalba. Imos abrir un segundo turno de intervencións dos distintos grupos. No, a ver, eu non sei, cada vez que falo, a alcaldesa sempre a dixo a tónica. Da igual que emoción presentemos ou que rogo presentemos, sempre queda tónica coas miñas palabras. Ou non se me entende ou non se me queda entender. Igual lle digo ao membro de Vilalba Aberta, o señor Modesto Renda, que aquí naide falou de facer unha intervención por parte do Partido Popular contra a Xunta de Galicia. Eu falei de que si o equipo de goberno facía un plantexamento do que hai que facer realmente, ou do que quere facer coa estación de autobuses de Vilalba. Si esa estación de autobuses de Vilalba ao mellor se quere dedicar a outra actividade totalmente distinta, ou se se pode dedicar a outra actividade distinta e poñer a estación ou unha marquesina noutro lugar para dar servicio aos viaxeiros que se acerquen a Vilalba, simplemente nos a pode presentar a nosotros e nosotros apoiaremos, si é polo ben dos veciños de Vilalba, apoiaremos esa solicitude e iremos e votaremos nas mocións que faiga falta sempre cando teñamos algo polo que votar, algo polo que sabemos que queremos que se faiga nesa zona de Vilalba. Mientras tanto, é simplemente un cabreo que ten este equipo de goberno que ven demostrando en redes sociales continuamente, porque o único que fai desde o equipo de goberno é falar da estación de autobuses. Se hai algún tipo de problema, se o Partido Popular, faremos claro, se o Partido Popular saca en redes sociales criticando a Rúa da Pravia, como se falou agora mesmo da Rúa da Pravia, o día seguinte en redes sociales a estación de autobuses da Xunta de Galicia. Se falamos do rural, que as vistas están sin amañar, o día seguinte a Xunta de Galicia ten abandonado a estación de autobuses de Vilalba. Eu digolles, presenten un proxecto, digan o que queren facer realmente coa estación de autobuses de Vilalba, coméntelo con nosotros, e nosotros, se estamos a favor, ou estamos, o mellor dito, se vemos que é bon para os veciños e veciñas de Vilalba, apoiaremos sin ningún tipo de fisuras. É que se pode reunir coa directora xeral, pareceme super normal. Eu non dixen nunca que me fora a recibir antes a un membro do Partido Popular, de calquera dos que está aquí sentados, que recibiese a alcaldesa. Eso non o dixen eu. Vilalba Aberta. Fíxese, eu vou defender un posicionamento neste caso que non é o mesmo que defendín en campaña electoral, pero que creo que é o que se pretende en conxunto dentro do equipo de goberno. Sabe vostede que unha das propostas de Vilalba Aberta, proposta de máximos, que quere dicir isto, proposta que un candidato e un grupo político fai contando con ter a maioría absoluta na seguinte corporación, era a de manter as dársenas en funcionamento e dedicar o espazo interior ao pretendido centro de día. Os veciños non nos deron a forza suficiente para poder detentar todas as áreas de goberno, asumimos entrar nun goberno en coalición con outra forza política, cuxa proposta, unha forza política que detenta a área de infraestructuras urbanas, cuxa proposta é a de poñer en valor, tal e como a coñecemos, a estación de autobuses. E creo humildemente que o que se está pedindo dentro do Partido Socialista, neste caso dende a alcaldía, é que nós asumimos no contexto do goberno de coalición, é que a Xunta de Galicia, como titular da infraestructura,
faga as necesarias e mínimas labores de mantemento. Iso é un elemento que creo que plantexa o equipo de goberno. Por tanto, a proposta está feita. Non é moi difícil, non é facer nada rimbombante para con esa infraestructura. Por tanto, eu creo que os veciños están tamén nesa liña e tempo haberá de poder plantexar outra serie de cuestións. Pero eu creo que nesta legislatura a proposta do equipo de goberno é unha proposta lóxica e de mínimos e, por tanto, eu creo que o Partido Popular o que deberá é arrimar o ombro nesta reclamación. Bénega. Xa dixen que o noso voto vai ser favorable a esta moción e, bueno, en todo caso, que se o Partido Popular ten algún plan distinto de manter a actual configuración da estación de autobuses, pois que o manifeste, ou se ten, non sei. Bueno, vou responder basicamente pois o que me dixo o voceiro do Partido Popular e vou empezar dicíndolle que eu quedome atónita. A tónica é outra cousa que eu sepa e non é pois unha emoción. O meu planteamento coñéceo perfectamente a directora xeral de mobilidade porque yo trasladei por escrito, a través da prensa, por teléfono, nas distintas reunións, e xa non sei como máis yo podo trasladar. Nós estamos abertos a calquer proposta da Xunta sobre unha infraestructura que é de titularidade da Xunta. O que nós creemos que é de xustiza e que necesitan os veciños e veciñas de Vilalba e que necesita Vilalba, porque é unha vila con 14.000 habitantes e con unhas dimensións suficientes e, ademais, que está situada nun nudo de comunicacións importante, é un lugar donde agardar o autobús a cuberto, con uns paneis informativos donde os veciños e veciñas que vayan usar o transporte colectivo de viaxeiros por carretera saiban en que horarios saen e chegan os autobuses, de onde veñen e a onde van. Básicamente eso, é uns aseos ou baños a donde poder ir en caso de que se encontren mal ou teñan que facer pois as súas necesidades máis básicas. Eu creo que non estou pedindo nada do outro mundo. É máis, isto pode non contrastar, está remitido por escrito en reunións e de distintas formas nos vídeos que ve vostede nas redes sociais, tamén yo explico. Entón, non me pode dicir que non sabe cal é o planteamento do Partido Popular. Pero claro, é que decía antes que o Partido Popular en Vilalba ten unha doble moral e voullelo exemplificar aquí hoxe novamente. Fai uns días viñeron os senadores do Partido Popular, que agora está moi de moda, que cando o Partido Popular de Vilalba non ten nada que dicir, pois veñen os senadores a facernos unha visita e a facer propostas e a desinformar os veciños e veciñas sobre cuestións varias. Entón viñeron e pedíronlle ao goberno do Estado que amañase as casas dos camineros que están aí na entrada de Vilalba vindo dende o polígono. Claro, esa iniciativa pareceulles moi boa, pero cando descubriron que a titularidade era 100% da Xunta, pois xa aí decaeu toda a iniciativa porque non vai a ser que a Xunta de Galicia teña capacidade e teña competencia para dedicar a alugueiro social e reformar as vivendas dos camiñeiros. Por tanto, poden nos querer facer comulgar hoxe aquí con rodas de muiño, pero calquer veciño ou veciña de Vilalba sabe que temos motivos de sobra para estar cabreados, para demandar unha e outra vez que se arregle a estación de autobuses e que se dota Vilalba dunha infraestructura acorde ao que se merece e podenme dicir o que queiran unha e outra vez porque saben sobradamente que teño razón. Pero cando lles tocan a campana desde outros sitios, pois teñen que votar cousas tan incongruentes como en contra desta moción. Imos proceder á súa votación. Votos a favor. Votos en contra. E así foi como o Partido Popular de Vilalba pois lle di aos veciños de Vilalba que, a xuízo deles, pois que a directora xeral de emerxencias faiga un posicionamento respecto da estación de autobuses, pois non é importante. Imos pasar ao punto número 11, que é unha moción do Grupo Municipal Socialista relativa á actualización estructural e outras dos centros educativos públicos de Vilalba. Para elo ten a palabra o concelleiro de Servizos. Boa tarde de novo. A verdade é que, para empezar, despois da moción anterior e das intervencións anteriores, pois non sabe moi ben que facer, porque un xa está pensando que vai facer o Partido Popular, como lle vai facer para dicirlle que non a unha moción, a unha solicitude de millora das infraestructuras educativas do noso Concello. É seguro que vamos esperar un pouco, pero igual está capaz de facelo. Por lo tanto, bueno,
É unha moción lóxica de mellora das infraestructuras educativas, tanto do ensino primario e secundario, tamén de educación infantil, que creemos lóxica e aberta, non? Falamos xa que, eu probablemente non sei, pero creo que son o máis vello de aquí. Eu fun xa dos que inaugurei, creo, o grupo escolar daquela no ano 67, 2 anos antes creo que xa existía o instituto, que era grupo escolar instituto, grupo escolar despois nome de Mata Vizoso, non? Dende aquela, pois evidentemente cambiaron moitos as circunstancias de educación, non só de educación, senón de como manifestar e como adaptar os edificios ás novas circunstancias de legislación no eido educativo e no eido de comunicación e no eido de accesibilidade. Os edificios de Vilalba, os concellos, os edificios educativos, pois teñen unhas eivas moi grandes que podemos apreciar todos os que estamos nos consellos escolares e fundamentalmente despois de que a Xunta de Galicia, pois, como ten que ser, faiga as súas inspeccións regulamentarias e levanta as súas actas oportunas polo personal técnico. Vemos que a Cotío, sobre todo, pois, bueno, cada ano, despois os directores, as directoras, pois, dirixense ao Concello para que actuemos sobre esos lugares, sobre esas deficiencias que son vistas nas distintas inspeccións da Xunta, moitas veces de maneira estrutural e outras maneiras de servicios obsoletos que non requiren un mantemento, senón unha reposición na súa totalidade. Polo tanto, entendemos que é unha moción aberta, caída, que o único que pedimos, que eu supoño que así hoxe agora o Grupo Popular poda dicir que sí, que estamos a Xunta de Galicia como responsable do sistema educativo, pois poda facer un traballo técnico para que, podíamos un plazo de 6 meses, os seus servicios técnicos revisen as distintas estruturas educativas de Vilalba desde o ensino primario, secundario e de educación infantil e emitan un dictamen oportuno para o seu coñecemento dos centros educativos e non só con eso, senón que o presuposten. E unha vez que esteña presupostado, que se lle dé rango de efectividade nos orzamentos e se comprometan uns tempos para a súa execución e que eses tempos, evidentemente, se cumplan de unha maneira transparente non só nos colexios, senón á sociedade civil e, como non, aos representantes dos concellos que temos que estar neses centros educativos. Eu creo que é unha moción lóxica, é unha moción oportuna, porque cada ano temos moitos problemas os centros educativos de facernos cargo dunhos gastos que, en principio, non deberíamos de telo que facer. Por lo tanto, pedimos a aprobación de todos os grupos políticos neste pleno e trasladarlle á Xunta de Galicia estes 2 puntos que están explicitados no corpo da moción que se presentou. Ben, imos abrir un turno cos distintos grupos. Ten en primeiro lugar a palabra o voceiro ou voceira do Partido Popular neste punto. Ben. Antes de nada, decir que, bueno, señora alcaldesa, cando fala algún dos membros do grupo do Partido Popular, incluso do Grupo Socialista o Vilalba Aberta, sempre dice que hai que ceñirse ao punto do día, non? O punto ao que se está a falar. Sin embargo, antes foi iso polos ceros dúbida, falando dunhos senadores que viñeron aquí a Vilalba. Decirlle que, bueno, que tamén está equivocada, o 100% das viviendas non son da Xunta de Galicia. Hai unha parte, son 10, creo recordar que son da Xunta de Galicia, outras 12 de Fomento, pero bueno... Non fai o mesmo que a min e ciñase ao punto da orde do día. Claro, pasa que usted pode me cortar, eu non. Bueno, debatemos hoxe a moción do Grupo Socialista que pide instar a Xunta de Galicia a realizar a validación e comprometer investimentos nos centros educativos de Vilalba. Escoitando a exposición de motivos que trae aquí o Grupo Municipal Socialista, parece que a Administración Autonómica non fai absolutamente nada polos colexios de Vilalba e que ten totalmente abandonada a nosa vila, non? Pero a realidade é ben distinta, non? O investimento da Xunta de Galicia en anos de centros educativos de Vilalba foi superior a 2,5 millóns de euros e desde que se fixo o Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica, a Consellería de Educación leva invertidos máis de 1.200.000 euros no noso municipio. Falamos de máis de 240.000 euros no Les Peñanovo para eficiencia energética, falamos de máis de 150.000 euros no Mata Vizoso
para eficiencia e instalación de ascensores, falamos de casi 200.000 euros no Tarachá para tamén mellora de eficiencia enerxética e falamos de máis de 130.000 euros no Monseivane tamén para mellora de eficiencia enerxética. Iso demostra que a Xunta de Galicia non responde con silencio, senón que planifica as obras, fai estudios do que realmente é necesario en distintos centros educativos, non só de Villalba, senón nos 1.600 centros educativos de que dependen da Consellería de Educación, e, según o orzamento que ten a Xunta de Galicia, pois vai realizando as súas labores de mantenimento, non? En segundo lugar, debemos de falar con corresponsabilidade de legalidade. A Lei de Bases de Régimen Local e a propia legislación educativa estatal deixa moi claro que as tarefas de conservación, mantenimento e limpieza dos centros de educación infantil e primaria corresponden en exclusivo aos concellos, como xa sabe o concelleiro que está a defender esta moción. Moitas das deficiencias, problemas menores que acaban agravándose, non son froito de fallos estruturais, senón de unha falta de mantenimiento ordinario. Entón, tampouco é de recibo que o Concello lle solicite a Xunta un exceso de miras nos institutos ou nos colexios de Vilalba, cando, ao mellor, tamén o ten que facer portas para dentro, non? Por respecto ás competencias institucionais e porque a Xunta xa inviste con criterios obxectivos e técnicos na nosa vida, teremos que votar en contra desta moción. Moi ben, gracias. Vilalba Berta. Ben, señor García Leira, antes, no segundo punto da orde do día, falamos de viais e falamos da pista de Gomariz. Imagínese vostede que eu vou a Goiriz, ten que ver co punto, non se asuste, non vou facer o que fixo antes. Imagínese que eu vou a Goiriz e lle digo aos veciños aos que este vial dá servicio que levamos investido dende a área de infraestructuras rurais alrededor de 1,5 millón de euros no que vai de mandato. Que me dirá a veciña de Gomariz? Pois diráme, moi ben, pero eu non podo salir da casa, non? Pois isto é un pouquiño o que lle trasladamos dentro do Grupo Municipal de Vilalba Aberta. O que se investiu durante anos serviu para solucionar deficiencias durante eses anos, pero é público e notorio, achegándose aos diferentes centros de educación públicos do Concello de Vilalba, que hai deficiencias, sí, estruturais a resolver, que non se poden en ningún caso resolver mediante o necesario mantemento. Tamén, humildemente, eu formo parte do Consello Escolar de 2 centros públicos do noso Concello, as laboras de mantemento, con todas as limitacións orzamentarias que ten o Concello de Vilalba, se están a levar a cabo puntualmente e na medida do posible, insisto, sempre en estreita colaboración cos centros e as AMPAs. Por tanto, o que se pide na moción que defende o Grupo Municipal Socialista, co cal nós estamos plenamente de acordo, é que se siga a facer un esforzo orzamentario sobre duns centros que non son uns centros inaugurados fai 5, nin 10, nin 15 anos. Son centros que no seu día foron pioneiros no contexto da nosa comarca e que agora, derivado do paso dos anos, necesitan ese lavado de cara. Por tanto, nós imos votar favorablemente á moción do Partido Socialista e agardamos que vostedes, por primeira vez, diría eu, no que vai de mandato, voten a favor dunha moción que interpela os seus homónimos da Xunta de Galicia. Moi ben. Benegán? Ben, vadesme permitir que fale de algo que coñezo en profundidade. Botei moitos anos loitando co Concello e loitando co Xunta de Galicia para mellorar as condicións do Inso Bermúdez. Saben cando se nos fixeron as obras que eran estrictamente necesarias? Non eran obras de mantemento, eran obras estruturais, dicir, tuberías oxidadas, tuberías nos sotos, mestura de, chegamos a ter 1,5 metro de augas fecais nos sótanos do colexo, así lo digo, 1,5 metro de augas fecais debaixo do colexo, non se paraba co cheiro. Bueno, pois todo eso fixose cando o Inso Bermúdez tuvo a sorte de tocarlle un 10º de lotería. Desde ese momento, entón sí, a Xunta de Galicia estuvo a favor de que fixéramos as obras, sempre a cando as pagaremos nós. Primeiro intentou quedársenos co 10º e despois, como non o conseguiu porque non tiña maneira de conseguirlo, claro, senón ben seguro que daríamos igual.
Despois, as obras fixéronse, pero pagándose. Non sei o que pasou co que quedou, nin me importa. Pero quero dicir que iso foi así, e non, a Xunta de Galicia non puxo un peso para arreglar esas cousas. Bueno, o noso voto vai ser favorable a esa iniciativa. Ben, imos abrir un segundo turno de intervencións, Partido Socialista. Pois estaba expectante a ver como iban a facer para votar en contra, de verdade, vos sabería, pero expectante. Eu non sei se é que non leístedes, non leíches os acordos. Igual compre volvelos a ler. Aquí en ningún momento se dixo que a Xunta de Galicia nunca fixera nada, que evidentemente fixo moito menos do que debía, o acaba de explicar Tino agora, situacións críticas non de batalla, o Inso Bermúdez houve derrumbes de paredes, etc., como momentos incluso que non de batalla, e nos outros colexios tampouco. Nas estruturas obsoletas que hai hoxe en día, o Concello vese negro para poder facer o mantemento, porque hai que facer unha reestruturación moi importante de moitos elementos que despois o mantemento se ve imposibilitado para facer. Pero mira, a ver que hai de contra en isto. Vamos a facer un exercicio pedagóxico aquí a ver se somos capaces. Instar a Xunta de Galicia para que no prazo máximo de 6 meses realice unha avaliación técnica integral do estado de conservación estrutural e das necesidades de rehabilitación e das que deriven da propia actualización pedagóxica de todos os centros educativos. Que hai de malo en eso que técnicos da Xunta, que técnicos que a Xunta decida veña aos colexios de Vilalba, que faiga unhas inspeccións regradas e que diga estruturalmente isto. Que hai de malo en eso? Despois, espero que non lo expliques. A ver, que hai de malo en que se faiga? O mellor resulta que chegan e dicen, mira, está todo perfecto, non hai nada que facer. Bueno, pero vámoslo documentar, a ver se é tan real como realmente se quere dicir. Punto 2. Reclamar á Xunta de Galicia que unha vez coñecidas as necesidades debidamente presupostadas, as inclúa nos orzamentos finalistas da vindeira anualidade, garantindo, mediante contrato, a súa execución nos prazos que se determinen coa debida transparencia. Que hai de malo en eso? Resulta que fixéronse unhas inspeccións, fixéronse unhos estudios, fixéronse unhos proxectos, están debidamente señalizados, presupostámolos e digamos cando se van facer en que plazo. Que hai de malo en eso? Como lle damos a volta a isto para dicir ao respecto dos centros educativos de Vilalba? E xa digo, de primaria, de secundaria e de educación infantil. En todos eles, eu estou no Consello Escolar do Lois Peñanovo e as deficiencias estruturales do Lois Peñanovo que estamos repasando Consello Escolar tras Consello Escolar e mandándolles á Xunta de Galicia, e a resposta neste momento está non se sabe onde. Ora sí, cando veñen inspeccións e hai que actualizar a revisión da salmonela, a revisión de determinadas historias da auga, a iso sí, ao Concello sí que se lle exixe de telo, e ademais rapidísimamente, e actuamos cunha diligencia que o dicía o voceiro de Vilalba Berta, o dicía Modesto, cunha diligencia importante ao respecto de todas as demandas que nos fan os directores e as directoras. Que pasa? Que algunha vez non podemos facelo porque estamos falando de xa tal decadencia estrutural que hai que abordar outra serie de medidas. Que hai de malo nesto, José María? Espero que agora nos podas explicar que hai de malo nestes dous puntos que estamos pedindo. Ao mellor resulta que están todos ben. Oye, ben, aplaudimos e dicimos, bueno, a Xunta veu, fixe un traballo bárbaro, pois estábamos equivocados. Pero me pedilo, nada máis. Escoitamos atentamente a réplica do voceiro do Partido Popular. Si quero facer unha réplica. Se quere, por suposto. Está no uso da palabra. Se quere decir algo e senón, pois darei paso aos seguintes grupos. Vamos a ver, vou acoller unha pequena parte do que dixo o señor Modesto Renda na súa primeira intervención neste pleno cando se defendeu o Concilio Tarde, de que sí que nosotros votamos a abstención porque queríamos algo máis grande, digamos, non? Sin embargo, o señor Modesto Renda, moi coherentemente, nos dixo que, como sabemos, pois, os ingresos ou os cartos que hai para determinadas cousas son limitados. Pois exactamente lle pasa o mismo a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia ten que amañar máis de 1.600 centros na comunidade autónoma galega.
Supoño que todos os concellos de nosa comunidade estarían moi de acordo en solicitar a Xunta de Galicia que presuposte exactamente, que fai un presuposto que diga que vai nos presupostos da Xunta de Galicia o que vai a mañar o ano siguiente neses centros, o cual é inviable. Inviable porque ás veces, como aconteceu fai pouco, houve temporais e a Xunta de Galicia tuvo que incrementar esas partidas en, creo recordar, en 5 millóns e pico de euros. Vale. A Xunta de Galicia ten un plan de ruta, que ese plan de ruta chamalle Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica, con unha serie de técnicos que son os que revisan todos os colexios da comunidade autónoma. Eu entendo que unha vez revisados eses colexios farán o que consideren oportunos si eses presupostos chegan. Ao mellor eses presupostos podían ser máis altos si o Partido Socialista non votara en contra no Parlamento de Galicia de un plan nacional de infraestructuras educativas que solicitou o Partido Popular con fondos estatais. Ao mellor a Xunta de Galicia tiña máis cartos se o Partido Socialista non votara en contra no Parlamento Galego da rebaixa do IBI para obras nos centros educativos. Entón, ao mellor, o presuposto que tiña a Xunta de Galicia era maior e podería facer fronte a todas as solicitudes, que supoño que serán moitas, que se fan desde diferentes concellos da nosa comunidade. Por iso, non podemos votar a favor desta moción. Moi ben, gracias. Vilalba Berta. Moi rapidamente. Hai unha publicación nas redes sociais do Partido Popular de Vilalba que se repite constantemente no que vai de mandato. Sempre vai acompañada dunha foto. A foto cambia, pero o texto é idéntico. Hai como un emoticono dun balado, unha valla destas de obra, me parece recordar, e o texto dice tal que así: estado ruinoso das pistas do Concello de Vilalba. E entonces o Partido Popular, si, volvo a falar de pistas, o Partido Popular di no pleno que non hai unha planificación e que hai multitude de viais nun estado calamitoso. Dentro do equipo de goberno, neste caso o responsable, que é o que fala, dícese que se está facendo todo o esforzo por mellorar a rede viaria de titularidade municipal e humildemente, creo que é verdad, pon en riba da mesa as cifras, pero vostedes siguen facendo esa publicación. Entonces, claro, un que fala que non era o mellor da súa clase en matemáticas, pero que a regla de 3 a comprendía ben, pode ver un paralelismo ao respecto do que aquí se está defendendo. Dependendo de quen sexa o responsable dunha obra, o Partido Popular sigue un criterio ou sigue outro. O Concello de Vilalba, o Concello con máis quilómetros de viais de titularidade municipal, ten que ter absolutamente todos os viais nun estado perfecto de conservación. Pero a Xunta de Galicia, que ten tantísimos centros sobre os cales actuar, non ten capacidade orzamentaria. E entonces, en aras de que os veciños que nos están oindo non apaguen o ordenador e nos deixen de votar a todos, tomándonos por uns auténticos trileros, porque non nos centramos na proposta de mínimos e decimos e asumimos que todas as administracións temos limitacións económicas, lóxicas en base a todo canto hai que facer, pero hoxe como representantes dos veciños e veciñas de Vilalba tomamos unha posición común para que a Xunta veña facer esas análises, como decía o voceiro socialista, de carácter técnico e se vexa un exemplo na veciñanza do que os seus representantes están a facer aquí. Creo que sería o máis lóxico, creo que sería o máis acaído e é a proposta que defendemos dentro do noso grupo municipal. Bénega. Non vou a decir máis nada sobre o tema, vale? Perfecto, pois habendo exposto xa os distintos grupos o seu posicionamento, a palabra que utiliza o Partido Popular nas súas publicacións é estado deplorable. É sempre a mesma palabra. É difícil enganarse porque non teñen outro término no vocabulario e utilizano para todo, nas mocións, en todo o que presentan sempre o estado é deplorable. Bueno, eu creo que hoxe, pois, o voceiro do Partido Popular non o ten fácil porque, bueno, el trata de facernos comulgar con rodas de muiño a facernos ver que el en realidade representa os intereses dos vilalbeses e das vilalbesas. Asistimos unha vez máis pois a exposición do representante da Xunta de Galicia
en Vilalba que, bueno, pois pensa que ten que mirar por a Xunta e non ten que mirar por os veciños e veciñas de Vilalba. E este caso pois é un novo exemplo da evasión de responsabilidades da Xunta de Galicia respecto das súas competencias que ao final acaba caendo sobre os concellos e sobre as arcas municipais, porque si todo o problema que hai nos centros educativos pretende ser pois mantemento, ao final o Concello está asumindo unha serie de custes moi importantes que lle corresponden a outra administración, neste caso a Xunta de Galicia. Imos proceder a votar este punto número 11 da orde do día, que é a moción sobre a actualización estructural dos centros educativos. Votos a favor? Votos en contra? Ben, pois queda aprobada cos votos a favor do Partido Socialista, Vilalba Aberta e o BNG e co voto en contra do Partido Popular. Imos pasar ao punto número 12, que é unha moción do Bloque Nacionalista Galego relativa á necesidade urxente da reparación e mellora da estrada LUP 6513. Para elo ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. A ver, vou a ser moi breve. Trátase aquí de unha obra que foi anunciada xa en febreiro do 25, me parece, e nesta moción o que se fai é instar ao Concello, ao equipo de goberno neste caso, a que a Diputación acometa dunha vez por todas esta obra. Nada máis. E, bueno, solicito o apoio dos grupos que así o consideran. Ben, bueno, antes de dar un turno de intervención aos grupos, pois vou aclarar que sobre esta vía xa, pois, creo que o ano anterior se actuou, pois, dende o inicio da mesma ata a rotonda de Momán, na reunión que mantiven coa presidenta da Deputación, solicitouselle con urxencia o arranxo fundamentalmente entre os kilómetros 2 e 4 e segundo me trasladaron dende o propio ente provincial, pois vaise a acometer nas vindeiras datas a aprobación deste, bueno, do proxecto para actuar sobre este vial que en concreto creo que se vai elevar a vindeira ou a seguinte xunta de goberno da Deputación Provincial. Por tanto, xa é unha actuación que como equipo de goberno lle demandamos á Deputación e que temos o compromiso de que en vindeiras datas pois será unha das vías sobre as que actúen. Non obstante, pois vamos lle dar a palabra aos distintos grupos. Ten en primeiro lugar a palabra o Partido Popular. Sí, moi boas tardes de novo. Neste punto estamos a favor da proposta que trae o compañeiro Tino referente a esta vía. É un rogo, non hai que votar, pero grazas polo... Emoción. Perdón. Partido Socialista. É raro que non se convertise, tamén o digo, vamos, pero... Non, porque é unha competencia de outra administración. Simplemente dicir que creo, por alcaldesa, se non estou eu moi equivocado, pois debe ir á Xunta do Goberno do día 5, do 5 do mes que ven, e entonces está prevista xa a súa toma en consideración por parte da Diputación Provincial. Vale. Nada máis, gracias. Vilalba Aberta. Ben, aínda que sexa reiterativo, vamos dar ese apoio, lembrando tamén que, aínda que non tiña competencias directas en materia de infraestructuras, o BNG forma parte do goberno da Deputación Provincial. Por tanto, o noso apoio en aras dos intereses dos veciños de Vilalba, pero, lóxicamente, tamén facendo esa necesaria reflexión. Ben, pois, habendo exposto os distintos grupos o seu posicionamento favorable a este rogo, pero sobre todo tendo en conta pois que esta moción, pero sobre todo tendo en conta que xa foi trasladado ao ente provincial e que hai un compromiso en firme pois de reparalo en vindeiras datas, pois procedemos á votación desta moción. Votos a favor? Ben, pois queda aprobada por unanimidade. Imos pasar ao punto número 13, que agora sí é un rogo, neste caso do Partido Popular, sobre a mellora do acceso ao aparcamento da Rúa das Pedreiras. Para elo, pois vamos lle dar un turno de intervención ao voceiro do Partido Popular. Ben, vou directamente xa á exposición de motivos. Ben, o aparcadoiro público situado na Rúa das Pedreiras, ali no entorno da Rúa das Pedreiras, ao lado do auditorio, constitúe unha infraestructura de uso habitual para dar servizo tanto ao entorno da Praza de Santa María e ás vivendas da zona residencial próxima como ao auditorio municipal e demais equipamentos do entorno, aumentado agora pola instalación do SEPE e do Servicio Galego de Emprego. Pero o estado actual deste aparcadoiro presenta diversas deficiencias tanto en materia de señalización como de seguridade viaria e accesibilidade.
situacións que veñen sendo trasladadas de maneira reiterada polos propios usuarios e veciñanzas da zona, dos cuales me incluyo. En primeiro lugar, considérase necesario reforzar e mellorar a sinalización do aparcadoiro, tanto nos accesos como nas entradas como nas saídas, facilitando a orientación dos vehículos e garantindo unha circulación máis segura e ordeada. Do mesmo xeito, a saída cara á Rúa das Pedreiras presenta importantes dificultades de manobra, obrigando aos vehículos a realizar un xiro de prácticamente 180 grados para incorporarse ao sentido da circulación. Unha circunstancia que complica a circulación e incrementa o risco de incidencias, especialmente nos momentos de maior afluencia. Creo que a todos temos visto un coche que intenta salir do aparcadoiro, ten que dar marcha atrás e o que ven atrás, que é a costa abaixo, pois méteselle e xa montamos o tapón. Quer dizer que é unha cousa que ocorre con frecuencia. Ademais, a situación da rampa de acceso a saída evidencia problemas de conservación e drenaxe. Durante os episodios de choiva prodúcense arrastres de grava e pedras cara á beira-rúa e á propia calzada da Rúa das Pedreiras, xerando problemas de accesibilidade e situacións de perigo para os peóns debido ao risco de esbaróns e tropezos. Esta problemática afecta especialmente ás persoas maiores, nenos e persoas con mobilidade reducida, polo que resulta necesario actuar de forma prioritaria. Igualmente, compre reforzar a sinalización de prohibido estacionar no acceso dende a Rúa Ferrería, xa que o estacionamento indebido nesta zona dificulta notablemente a entrada e saída dos vehículos nun acceso xa de por sí estreito, xerando problemas de circulación e confusión entre os usuarios do aparcadoiro. Tamén creo que non se nos escapa a ninguén, sobre todo días de feira, que esos días é onde é especial o problema que se genera. E, eu podo vos enseñar fotos en donde hai 3 vehículos que veñen da lá, ou sea, que pretenden entrar, e 3 vehículos que pretenden salir, ou 2. Solamente hai unha sinalización de prioridade na saída, que está posta con unhas bridas ali nun poste de Vedasa. Pero, claro, os que pretenden entrar non teñen ningún tipo de sinalización que lles ceda ou lles saque a prioridade. Co cual, xa temos montado o Cristo de que eu teño a razón e tú non a tes, e as discusións en materia de tráfico xa sabemos a veces como acaban. Ben, debido á súa importancia como espacio de estacionamento público, considérase necesario mellorar tanto a súa funcionalidade como as condicións de seguridade viaria e accesibilidade. En atención ao exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Vilalba eleva ao pleno da Corporación Municipal o presente rogo. Mellorar a sinalización horizontal e vertical do aparcadoiro público na Rúa das Pedreiras, especialmente nos accesos e saídas. Estudar e executar unha mellora da saída cara á Rúa das Pedreiras que facilite a incorporación dos vehículos e incremente a seguridade viaria. Actuar sobre o pavimento, drenaxe e sistema de recollida de augas da rampa de acceso e saída do aparcadoiro, evitando os arrastres de materiais cara á vía pública, e reforzar a sinalización de prohibido estacionar no acceso dende a Rúa da Ferrería. E eu engadiría, se é posible, que hai un problema añadido que é os residuos que se deixan contra as vallas, detrás dos coches e contra os muros, que aquilo estáse convertindo, evidentemente, pois, cando se desbroza, o que vai desbrozar encontrase de todo, porque, claro, todos somos algo cómodos e tratamos de tirar o que deberamos de levar no bolsillo hasta a casa, pois tirámoslo según nos convén. Por todo iso, solicítase ao Concello de Vilalba que adopte as medidas necesarias para mellorar a seguridade, a accesibilidade e a funcionalidade deste aparcadoiro público. Grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Bueno, tal como outra vez hoxe. Dicir que sí, que evidentemente que hai cuestións que tes toda a razón ao respecto dese aparcadoiro. Eu entendo que algunha das cousas debería ser, se explicará o responsable de mobilidade, que son complexas, pero evidentemente que o que se trata é que se preste o mellor servicio posible
eu entendo que por onde dices ti que é bon que non se poda colocar o aparcamento e dicir que se pode prohibido aparcar, e o resto, bueno, xa non é na miña competencia, pero entendo que vai ser complicado, sobre todo na entrada e na saída, por as circunstancias que ten ese terreno, sobre todo en tema da altura. Pero parecenos que estas cousas son positivas para o pobo e que canto se pode mellorar é bon. Vilalba Berta. Ben, hai varias cuestións que se plantexan, cuestións diferenciadas, e eu creo que unha delas sí que intentamos poñerlle solución, que é a de reforzar a sinalización nas entradas do noso casco urbano. A inicios de mandato dende a área de mobilidade colocamos, creo recordar, 5 sinais verticais que rezaban o mesmo texto, parking, centro histórico, para, na medida do posible, intentar facilitar nas diferentes entradas do concello o acceso a este aparcadoiro público que non de titularidade municipal no noso centro histórico. O que se comenta dentro do Partido Popular desa posibilidade de prohibir o estacionamento na Rúa Ferrería pode ter todo o sentido do mundo e é algo que eu creo que se pode analizar, no que non estamos, non é que non esteñamos de acordo, é que vemos absolutamente inviable, e xa é un aspecto que inclúe as infraestructuras urbanas, é a repavimentación ou a utilización de outro tipo de material que non seña o da zaorra artificial nesa campa, porque precisamente non estamos a falar de un chan que non é de titularidade municipal, hai un acordo de alugueiro, pero en ningún caso é propiedade do Concello, e eu faría o símil co aparcadoiro público que está en fronte do centro de saúde, un aparcadoiro público que se habilitou en tempos de gobernos do Partido Popular, creo recordar, baixo o goberno do alcalde Gerardo Criado, é que precisamente tampouco nunca se puido actuar sobre del con máis que un pouquiño de mantemento con zaorra artificial, precisamente por esa circunstancia. Non, o ideal, o que pase que para iso ainda temos que agardar un pouco, é que no contexto dunha modificación do planeamento, como pode ser unha aprobación definitiva dun plan xeral, xa se especifiquen zonas concretas de estacionamento que sexan chan dotacional, por tanto, chan titularidade do Concello Municipal, sobre o cal se pode actuar pois con un aglomerado ou con unha pavimentación á altura do que se merece. Isto pois son, como noutros moitos concellos, con moitos colores diferentes, solucións para intentar dar un servizo aos veciños, e coa salvagarda da cuestión da pavimentación podemos estar de acordo co plantexamento do Partido Popular e así o analizaremos. Benega. Non teño nada que decir. Perfecto, pois habendo debatido este rogo e habendo pois manifestado os distintos grupos o seu posicionamento, non sei se algún grupo quer facer algunha outra intervención. Dalle o botón, por favor. Cando está vento de Nordés, aquilo é insufrible. Insufrible, e a casa de Práxides, eu non sei como fai para ter as ventanas limpias, eu sei o que costa na miña, que aquilo é terrorífico. E cando ven aire de Nordés, aquilo é insufrible. Moi ben, imos pasar ao punto número 14, que é un rogo do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a falta de climatización no punto de atención á infancia. Ten a palabra para defender este rogo voceiro ou voceira do Partido Popular neste punto. Perdón, non sei, bueno, é un rogo que igual algún, bueno, a min na orde do día figúrame aquí. Vamos retirar, A ver, os rogos están ordenados por a maior representatividade dos partidos políticos. É un rogo que o Partido Popular presentou por urxencia. Entón, incluíuse na orde do día e foi remitido por correo electrónico aos distintos voceiros esta mañá por parte dos traballadores municipais. Non sei se o Partido Popular decía ahora o seu voceiro que o iba a retirar, pero en todo caso, na orde do día figura neste punto. Sí, a ver, vamos a retirar porque era unha das deficiencias que nos decían usuarios do PAI, pero pues, hoxe por a mañá nos dixeron que xa estaba solventado ese problema, entonces tomen a caso, non sei se podemos cambiálo por poñer aquí un aire acondicionado. Bueno, en todo caso, para que o saiban pois os distintos
concelleiros e concelleiras, no punto de atención á infancia, como en casi todas as instalacións, estes días pois facía moita calor. Entón, por parte do equipo de goberno, pois xa dentro do primeiro momento unha empresa de climatización veu a ver a obra para ver pois de instalar un sistema de aire acondicionado en condicións e tamén pois de renovación do aire. O que pasa é que, bueno, por a dimensión das obras non se pode facer pois de xeito inmediato. Entón, bueno, o que sí que podíamos facer de xeito inmediato foi a compra dun equipo portátil de aire acondicionado que xa está instalado e que, bueno, pois está funcionando para que a temperatura pois pudese baixar ata os 22-23 grados, que é pois unha temperatura aceptable, e tamén pois temos encargados xestores para que bueno, pois non deixen pasar tanta calor e, bueno, no mes de agosto, cando o punto de atención á infancia este pechado, pois intentaremos facer unha obra definitiva. En todo caso, bueno, pois esa é a información que quería trasladar, e pasamos pois a o rogo, moción reconvertida do Bloque Nacionalista Galego sobre a constitución e activación do Consello Escolar Municipal. Para elo ten a palabra o voceiro do BNG. Moi ben. Bueno, este rogo, moción reconvertida, trátase de preguntar que pasa coa tan prometida constitución do Consello Escolar Municipal, porque xa se aprobou, creo que unha moción relativa a este tema, e vai pasando, e a historia sigue aí, parada. Ben, pois imos abrir un turno de intervencións. En primeiro lugar, pois ten a palabra a concelleira de Educación. Bueno, a verdad que o órgano este, do que, bueno, que trouxeste varias veces a pleno, sí que pode ser útil en según que circunstancias para tratar varios temas, pero como estamos continuamente falando cos centros educativos, cos pais e máis membros da AMPA e non membros das AMPAs, e tamén temos o Consello da Infancia, verdad, entendemos que ahora mesmo non é necesario. Además, acudimos aos consellos escolares, entendemos que hai unha comunicación constante directa con eles para resolver os problemas, e non entendemos que seña necesario ahora mesmo facer o Consello. Partido Popular. A ver, menos mal que repitiu a palabra Paula de que non é necesario o Consello Escolar, porque eu creo que fora nunha moción que habíamos votado todos a favor, pero bueno, e recordo a teima que me daban ao Partido Socialista cando gozábamos nosotros de que se fixera ese Consello Escolar, pero bueno, este é un rogo e non vou dicir nada máis. Vilalba Berta. Ben, no seu día, dentro do Grupo Municipal de Vilalba Berta, votáramos favorablemente a esa proposta e entonces, bueno, remitímonos a ese momento. Bueno, non vou desdecir a concelleira de Educación, pero me imagino que o que quixo dicir en realidade é que neste momento pois estivemos dándolle prioridade e falando pois cos distintos integrantes da comunidade educativa por outras vías. En canto sexa posible, pois procederemos á constitución e convocatoria deste Consello Escolar Municipal. Moi brevemente, decirlle á concelleira de Educación que decir que non é, creo que non utilizou as palabras apropiadas, non? Que non é necesario un Consello Escolar Municipal, non sei, dice pouco ao seu favor. Imos llevar un turno de réplica á concelleira de Educación para que aclare pois as súas palabras. No, refirmo a que non é necesario porque temos a comunicación constante cos colexios. Ao final estamos falando casi todos os días, e non a min ao meu compañeiro, cos nenos tamén no Consello da Infancia e da Xuventude. Non me refiero a que non sea necesario, que estamos tendo comunicación por outras vías. Partido Popular. Sigo coa dúda se se vai facer o Consello Escolar ou non. Ben, pois dale como comprometimos nesa moción que se aprobou e como pois mantemos ese compromiso, entendo que bueno, pois neste momento que estamos pois con unha carga de traballo importante e pois mantendo unha comunicación fluida cos distintos integrantes da comunidade educativa, pois tanto a través dese Consello da Infancia e da Xuventude como a presencia nos consellos escolares
e non houbo momento aínda para poñer a funcionar este Consello Escolar Municipal. Imos pasar ao punto seguinte, que é un rogo, moción reconvertida do Bloque Nacionalista Galego para a reparación e mellora da beirarrúa da Rúa Cidade de Lugo. Ten a palabra o concelleiro do BNG. Bueno, moción reconvertida en rogo, polo tanto, nada, manifestar a necesidade de reparar as beirarrúas da Rúa Cidade de Lugo, porque, bueno, vas andando e a verdade é que vas clac, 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 continuamente. Están todas as baldosas rotas, despegadas. Cando chove, bueno, salpicas o de adiante ou de atrás. Non hai máis que darse un paseo por ali para comprobar a situación deplorable desas beirarrúas. Ben, ten a palabra o Partido Popular neste punto. Escoitamos tamén atentamente o seu posicionamento. Ben, estamos de acordo co que plantexa o BNG neste caso, e eu, como fai ao final da moción reconvertida, en donde insta o Goberno a levar a cabo unha inspección técnica no conxunto das beirarrúas, pois pareceme lógico e pareceme que o mantemento precisamente é iso, verificar como está e logo poñerlle remedio. O que xa é unha cousa que quería comentar é algo que nos comentaron os veciños, porque no rollo, cando se fixo a pavimentación, non se fixo no paso de peatóns, non se fixo paso elevado ali frente ao rollo, que, bueno, que parece que antes había un reductor de velocidade e piden que se pode de alguna maneira regular iso. Ben, eso, pois no apartado de preguntas pode formulala de viva voz. Imos seguir debatindo este rogo. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Bueno, totalmente de acordo con este rogo, pero é unha cuestión. Esta estrada foi cedida pola Xunta e quedouse de facer un convenio no seu momento, é dicir, a Xunta está incumplindo desde o 2005 o convenio de amañar esta rúa e, por lo tanto, o Concello atópase nunha situación bastante complexa, é dicir, se firma un convenio, a Xunta non o cumpre, están as baldosas todas mal, pero porque naquele intre se traspasou ao Concello, pero tamén o que temos que exixir entre todos é que a Xunta de Galicia. Eu penso que xa houbera unha moción, además con un estudio feito, que se votara a favor por todos os grupos, de reclamarlle a Xunta de Galicia que arranxara isto. É dicir, non se pode pasar sempre ao Concello todas as cargas. Estamos de acordo co que estades dicindo, pero desde aquí estamos a que a Xunta de Galicia firme dunha vez por todas a renovación deste convenio. Habrá que amañar as beirarrúas como teñen que ser, o firme como ten que ser, o que faiga necesario, pero o que están cumplindo o convenio é a Xunta de Galicia. É dicir, o Partido Popular neste caso penso que o ten fácil. Exixirse tamén a Xunta de Galicia que arranxe o seu, independentemente o Concello pode parchar algunha cousa de vez en cando. Pero eso estaba valorado, me parece que o convenio naquele intre 1 millón de euros. Ben, pois neste caso, sí, o Bloque Nacionalista Galego houvese proposto unha moción para instar a Xunta de Galicia o arranxo desta beirarrúa, non se reconvertería en rogo. Vilalba Berta. Ben, estamos totalmente de acordo ca anterior intervención. Estamos a falar dunha cesión condicionada a un futuro investimento por parte da administración autonómica. Falamos de cousas firmadas fai anos e falamos unha vez máis dunha comparativa que é bastante nociva para o noso Concello. Vimos, e non é a primeira vez que o traigo a colación neste pleno municipal, de ver como a Xunta de Galicia asinaba un convenio por valor de aproximadamente medio millón de euros co veciño Concello de Cospeito para a rexeneración dun vial que, con todo o respeto para os veciños, neste caso da súa capitalidade municipal, da Feira do Monte, é un vial en termos de tráfico e de afluencia bastante menos central que a rúa da que estamos a falar aquí en Vilalba. É unha das entradas
e saídas máis importantes do noso concello, unha das rúas máis utilizadas tanto de xeito pionil como de tráfico rodado polos nosos veciños e veciñas, tamén polas persoas que nos visitan dende Lugo e dende Rábade, e, por tanto, eu creo que aquí sí debéramos entre todos reflexionar, sexa un grupo político ou varios en conxunto, unha proposta na cal fagamos especial incidencia nesa cuestión do compromiso de hai anos da Xunta de Galicia condicionado a ese acordo de cesión. Ben, non sei se o voceiro do BNG quere engadir algo máis. Bueno, saben, pois, todos os grupos ou deberán saber, porque xa se votou nesta sesión plenaria, ademais foi aprobado por unanimidade, exixir á Xunta o cumplimento dese convenio do ano 2005, polo que se cedían 3 travesías ao Concello de Vilalba, a carretera de Ferrol, a carretera que vai a Meira e a carretera que ven de Lugo, previo ao arranxo das mesmas. Neste primeiro convenio do ano 2005 recollíanse unhas partidas presupuestarias e unha serie de melloras a realizar nesas travesías. A realidade é que dúas delas sí que foron obxecto de obras, que é pois a avenida Terrachá, a carretera de Meira, e a avenida Plácido Peña, a carretera de Ferrol, pero non a carretera de Lugo. E, por tanto, si unha destas dúas partes non cumple o acordado nese convenio, entendemos que tampouco esa cesión é válida. Hai un informe técnico feito por o arquitecto municipal e tamén pois está en vías de elaboración un informe por parte de cooperación cos concellos da Deputación Provincial de Lugo a través do Servizo de Vías e Obras para interpoñer unha demanda pois a través dos servicios xurídicos da Diputación para exixir ou ben que se cumpla esa parte do convenio ou senón pois que a titularidade da vía revirta na administración que incumpliu o acordado no seu momento. Imos pasar ao punto número 17, que é o outro rogo do Bloque Nacionalista Galego, instando ao equipo de goberno a convocatoria formal da Comisión Informativa Especial de Honras, Distincións e Memoria Democrática. Ten a palabra o concelleiro do BNG. Ben, vamos a ver, entendo que agora xa presentadas as nosas propostas, entendo que queda o camiño aberto para que se convoque esta comisión. De todos modos, quixera aclarar unha cousa. Dentro do BNG demandamos o cumprimento da Lei de Memoria Democrática. No seu artículo 35 dice: símbolos y elementos contrarios a la memoria democrática. Se consideran elementos contrarios a la memoria democrática las edificaciones, construcciones, escudos, insignias, placas y cualesquiera otros elementos o objetos adosados a edificios públicos o situados en la vía pública en los que se realizan menciones conmemorativas en exaltación personal o colectiva de la sublevación militar y de la dictadura, de sus dirigentes participantes en el sistema represivo o de las organizaciones que sustentaron la dictadura, y las unidades civiles o militares de colaboración entre el régimen franquista y las potencias del eje durante la Segunda Guerra Mundial. Punto 2. Asimismo, serán considerados elementos contrarios a la memoria democrática las referencias realizadas en topónimos, en el callejero o en las denominaciones de centros públicos, de la sublevación militar y de la dictadura de sus dirigentes, participantes en el sistema represivo o de las organizaciones que sustentaron la dictadura, y las unidades civiles o militares de colaboración entre el régimen franquista y las potencias del eje durante la Segunda Guerra Mundial. Punto 3. Las administraciones públicas, en el ejercicio de sus competencias y territorio, adoptarán las medidas oportunas para la retirada de dichos elementos. Despois deste cumprimento da Lei de Memoria Democrática, deberíase formar unha comisión informativa especial de honras e distincións que non ten nada que ver co cumprimento da Lei de Memoria Democrática. Son dúas situacións distintas que unha conleva o cumprimento dunha lei e outra unha ordenanza municipal. A non ser que queiramos misturar e enredar para paralizar o cumprimento da lei, deberíase de primeiro cumplila e logo pois, xa se vería o que faltaría. Nada máis. Ben, Partido Popular. Iba a facer unha intervención aquí un pouco desganando o informe que fai, o informe xurídico que emite o secretario municipal
onde fala de todo o que se ten que facer para cumprir a memoria democrática, pero, bueno, non o vou facer porque isto é un rogo, non unha moción, e porque ese informe tamén ten riba da mesa o Bloque Nacionalista Galego. Que se convoca a Comisión Informativa Especial de Zonas Institucións, que se convoquen, despois nesa comisión xa falaremos o que haxe que falar. Partido Socialista. Nada, boas tardes. No momento que teñamos constancia das vosas propostas, tanto do Bloque como do Partido Popular, convocarás a comisión sin ningún tipo de problema. Pero algo ten que levar de contenido, non vamos convocarla por convocar. Vale? Vilalba Berta. Concordando co exposto polo voceiro socialista, reiterar que Vilalba Berta sempre estará do lado do estrito cumprimento da legislación en materia de memoria democrática. Ben, gustaríame facer unha serie de puntualizacións. A primeira é que di o voceiro do Bloque Nacionalista Galego que achegaron as súas propostas. A ver, a primeira vez que se creou a comisión, que foi nunha sesión plenaria, houve unha primeira reunión desa comisión a que o voceiro do Bloque Nacionalista Galego non asistiu. Nesa comisión fíxose entrega dun informe feito por un historiador donde se recollían unha serie de mencións no Rueiro e unha serie de honras e distincións do noso Concello que podrían ser ou podrían incumplir esta lei de memoria democrática. Sobre eso, pideuse aos distintos grupos que fixesen propostas porque, según o informe que teñen á súa disposición elaborado polo secretario, hai unha serie de honras e distincións que simplemente con traelo a unha sesión plenaria se poden votar e modificar. Hai outras que teñen que ir ao Ministerio como figura nese informe. Por tanto, este luns tuvemos unha reunión desta Comisión de Honras e Distincións. O Bloque Nacionalista Galego non trouxo ningunha proposta, o Partido Popular non trouxo ningunha proposta e incluíuse única e exclusivamente na orde do día o asunto que había para tratar, que era esa petición do Instituto de Estudios Chairegos. Neste documento que presenta agora o BNG fala da retirada dunha serie de símbolos, pero no apartado proposta aparece en blanco. Estes símbolos xa están recollidos todos eles nese informe que foi unha labor que o equipo de goberno fixo na primeira reunión desta comisión. Entón, para seguir avanzando, o que necesitamos é que por parte dos distintos grupos se fagan propostas para que a parte que depende do Concello e dos trámites que pode facer o Concello, pois poidamos abordala. Respecto aos outros, ao outro procedimento que hai que seguir, pois unha vez temos o informe xurídico do secretario, pois seguiremos os trámites que nel se recollen. E dito isto, pois imos pasar ao seguinte punto, que son as preguntas do grupo do Partido Popular. Cantas bases de contenedores se levan realizadas dende que se aprobou o contrato do lixo? Pois dende a aprobación do contrato executáronse ata a data actual un total de 265 bases de contenedores, continuándose coa súa implementación progresiva conforme á planificación do servicio e ás prioridades establecidas en función das necesidades do municipio. Quen ordena a ubicación das instalacións físicas destas bases de contenedores? Pois a localización das bases de contenedores determínase conforme a criterios técnicos do servizo en coordinación coa dirección do contrato, tendo en conta principalmente as condicións de accesibilidade para os vehículos de recollida, a seguridade viaria e peonil, a intensidade de uso e xestión de residuos, así como as características da contorna, especialmente nun municipio cunha elevada dispersión como é Vilalba. Todo iso realízase co obxectivo de garantizar unha prestación eficiente, segura e adaptada á realidade do Concello. Cal é o motivo de que algunhas das bases dos contenedores se realicen sin ningún tipo de drenaxe? A necesidade de incorporar sistemas de drenaxe determínase caso por caso durante a execución da obra mediante a comprobación in situ das condicións reais do terreo e da evacuación natural da auga. Naqueles puntos onde a auga circula de maneira natural por os marxes ou zoas posteriores da base, non se considera necesario executar drenaxe adicional. Pola contra, instálase drenaxe cando existe risco de acumulación de auga que poida afectar a funcionalidade ou durabilidade da infraestrutura. Polo tanto, a execución sen drenaxe en algunhas localizacións responde a criterios técnicos xustificados e a optimización dos recursos dispoñibles. No último pleno, o concelleiro responsable afirmou que había avances no Pexón. Cales son eses avances?
Tal e como me traslada o concelleiro responsable, a última autorización sectorial necesaria para poder traer a aprobación inicial a pleno, isto é, a do Ministerio de Transportes, foi informada favorablemente polos técnicos no devandito Ministerio en Lugo e posteriormente na Coruña. Toda vez que nos chega a confirmación dos seus superiores da sede central do Ministerio en Madrid, a aprobación inicial debatirase no pleno municipal. Cales son as parcelas que se van destinar a aparcadoiros públicos e en que estado se atopa dito expediente? Pois tal e como me traslada o concelleiro de Mobilidade, os acordos de alugueiro con particulares non poderán facerse efectivos ata que o orzamento entre en vigor ao rematar o plazo de exposición pública. Nese intre daránse a coñecer as ubicacións. En que estado se atopan as 6 parcelas que se licitaron recentemente no polígono 7 Pontes de Vilalba? Ben, tal e como me traslada o concelleiro de Urbanismo e como pois puiden facer eu hoxe mesma na notaría, pois firmouse a venda das parcelas 2 e 3. As 4 restantes volverán a licitarse nos vindeiros días, toda vez que a mesa concluíu que os licitadores das mesmas non cumplían coas prescricións técnicas delimitadas polas bases. Cando se prevén a apertura da piscina municipal exterior? Pois na data que se contempla no regulamento que foi aprobado por este pleno e que poden consultar os concelleiros e concelleiras na páxina do Concello e que é o 15 de xuño. Cando prevén a apertura coa nova adxudicación do bar situado na Praia da Madalena? Ben, pois toda a información a teñen á súa disposición no perfil do contratante con total transparencia, o mesmo respecto ás parcelas do polígono industrial e pois teñen aí toda a información pois de quen foi o adxudicatario cando se asinou o contrato, incluso pois poden acceder ao propio contrato e antes pois do 15 de xuño procederase á apertura do bar. Cando prevén comezar os traballos de desbroce nas vías rurais das parroquias de Vilalba? Xa se comezaron. Ante as múltiples alegacións ao inventar de camiños, cando se prevén resolvelas? Pois tal e como me traslada o concelleiro de Urbanismo, logo de solicitarse varios orzamentos, dentro do equipo de goberno elexirase a mellor opción para resolvelas. Que actividades realizará a Concellería de Cultura ou a Alcaldía con motivo da festividade de San Xoán? Pois dende a Concellería de Cultura a responsabilidade de Vilalba Aberta, a organización da Festa de San Xoán era corresponsable á Asociación de Veciños da Praza de San Xoán. A área de Cultura colabora con eles, facilitándolles a parte técnica que precisasen para a festa e así mesmo a Escola de Teatro participa na montaxe da espantada de meigas e unha pequena performance. Unha das persoas que estaba levando a festa estes últimos anos puxose en contacto coa concelleira para comentarlle que deixaba a asociación, pero aínda non sabe se algún outro veciño ou veciña tomou o relevo. En que estado se atopa a planificación das festas de San Ramón 26? Cando prevé o Goberno Municipal dar a coñecer o programa de festas co obxectivo de facilitar a planificación da hostelería, do comercio local e da veciñanza de Vilalba? Pois o Goberno Municipal leva meses traballando na organización das festas de San Ramón 2026, coordinando pois aspectos tales como a programación musical, cultural, deportiva e loxística. A previsión é presentar nas vindeiras semanas a programación oficial coa finalidade de facilitar a planificación tanto da hostelería como do comercio local e tamén da propia veciñanza e visitantes. Estamos á espera pois de fixar unha data co autor do cartel deste ano para facer esta presentación. Así que, pois en vindeiras datas será anunciado. E non habendo máis puntos que tratar na orde do día, agradecemos pois a todos os que estiveron aquí. Non sei se... Vale. Agradecendo pois a presencia de todos os que estuveron aquí sufrindo a calor durante tanto tempo, levantamos a sesión. Non, dixo que non quería.